sesión ordinaria do día 30 de xullo. Primeiro quero disculpar a Coral González Aba, a portavoz do Partido Socialista, que por unha disposición non pode acudir ao pleno. Ben. O primeiro punto do orde do día é a aprobación das actas anteriores. As actas son a das sesións realizadas o 26 de abril, o 28 de maio, o 4 de xullo e o 12 de xullo. Sí, señor Agís. Sí, buenas tardes a todos. Nada, me decía que un día 12 de xullo no estuve aprobando las actas de está correcto, pero me decía señor. Bien, entonces facemos unha votación sola, non? No, vamos a votar unha por unha. Unha por unha? Bueno, pois entón vamos a votar unha por unha. A ver, as actas do 26 de abril van por unanimidade? Por unanimidade. As do 28 de maio tamén? Tamén por unanimidade. As do 4 de xullo tamén por unanimidade? Tamén. E as do 12 de xullo vamos votar. Votos a favor da ata do 12 de xullo de 2018? Votos en contra? Nada. Abstencións? Unha. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2. Proposta da Alcaldía para a aprobación provisional da modificación puntual número 7 do Pexou de Sanxenxo no tocante ao expediente de delimitación do núcleo rural de Soutullo, número 2, en Soutullo, no Halla. Na comisión correspondente que se propuso para o pleno con maioría absoluta votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e Sanxenxo, Agrupación Liberal e a abstención de todos os máis presentes, o Grupo Municipal Bloque Nacionalista Galego, mixto, señor Rodríguez Lúa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar as alegacións presentadas no expediente de modificación puntual número 7 do Plan de Ordenación Municipal de Sanxenxo en relación con o núcleo rural de Soutullo 2 por don José Fonseca Díaz, don Guillermo García Otero, doña Carmen Pousa Rodríguez, don José Antonio Cismera, don Antonio Cambeiro París, don José Aviñó Amera e don Juan Francisco Otero Rey. Estimar parcialmente as alegacións presentadas por don Susana Vázquez Rodiño e estimar as alegacións presentadas por doña Gloria González Pereira e don Jesús Rodríguez Otero e don José Antonio Domínguez Fernández en base ás consideracións citadas no informe técnico xurídico municipal de data 16 de xulio de 2008 que se notificará aos alegantes xunto con este acordo. Segundo, prestar a aprobación provisional a modificación puntual número 7 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo que quede integrado únicamente polo expediente de limitación do núcleo rural de Soutullo 2 contido no documento asignado en abril de 2018 por doña Sandra Barbeito Méndez, Roy Barbeito Méndez e Beatriz Piñeiro Gondar. E terceiro, remitir o expediente completo debidamente licenciado ao Ministerio de Cultura, Pesca e Alimentación e a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio e de Efectos da aprobación definitiva. Moitas gracias, señor secretario. Para defender este punto, por parte do Goberno, ten a palabra a portavoz, señora Deza. Sí, gracias. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, como xa se acaba de indicar agora mesmo, como xa manifestamos na comisión informativa respecto a este punto, trata-se da delimitación dun núcleo en Soutullo, na parroquia de Noalla, unha delimitación de algo máis de 35.000 metros cuadrados, casi 36.000 metros cuadrados, que agora mesmo, de acordo co Plan Xeral, teñen a clasificación de suelo urbanizable non sectorizado. Trátase dunha delimitación dun núcleo que presenta unha consolidación que se presentaba no seu día, no ano 2002, cando se aprobou o Plan Xeral. De feito, na aprobación inicial do Plan Xeral se contemplaba como suelo urbano consolidado, cuestión que decau despois na aprobación definitiva. E, bueno, é un núcleo que ten unha consolidación, a consolidación establecida pola normativa, que ten todos os servicios e demais. Moitas gracias, señora Deza. Señor Rodríguez, nada a comentar. Señor, nada. Señora Cris. Ten algo máis que dicir? Algo? Nada. No, simplemente decir... Pasamos á votación. No, simplemente dicir que, bueno, que ahora é a aprobación provisional, que isto leva un curso diferente ao que a modificación puntual e que a posteriori levarase para a aprobación definitiva que será de acordo coa Xunta Legal, nada máis. Entón vamos a pasar á votación do segundo punto do orde do día, que é a proposta da Alcaldía para a aprobación provisional da modificación puntual número 7 do Pexou de Sanxenxo no tocante ao expediente de delimitación do núcleo rural de Soutullo número 2 en Soutullo no Halla. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
13 votos a favor e 3 abstenciones. Muy bien. Muchas gracias, señor secretario. Punto número 3 do orden do día. Proposta da alcaldía para aprobar a ratificación do inventario municipal de bens e dereitos, alta dos camiños municipais. Na comisión correspondente, cos votos a favor de todos os grupos municipais e presentes, hagas a abstención da señora Rodríguez Búa, se propuso ao pleno a adopción deste acordo. Aprobar a ratificación do inventario municipal de bens e dereitos procedendo dar de alta no epígrafe un bens inmobles, grupo C, vías municipais, os camiños incluídos no documento denominado Inventario de Camiños Municipais, elaborado pola empresa Laia Xestión e Servicios, con datos e valoracións que figuran nos correspondentes fichas descriptivas e que se asuntan nos expedientes en 5 tomos identificados como tomo 1 listados e fichas 1 a 200, tomo 2, fichas 201 a 450, tomo 3, fichas 451 al final, tomo 4, cartografía Sanxenxo e Portonovo e planos 1 a 2, tomo 5, cartografía planos 11 final e un CD co título Inventario Camiños de Sanxenxo. Segundo, remitir a ratificación de inventario a Administración Xeral do Estado e da Xunta de Galicia en cumprimento do preceptuado no artigo 86 do Real Decreto 781/86. Moitas gracias, señor secretario. Por parte do Goberno ten a palabra a señora Leza. Sí, gracias. O punto que temos hoxe aquí a alegación do pleno é a aprobación e a rectificación do inventario de bens do Consello de Sanxenxo. Trátase da incorporación dentro do inventario de 724 vías públicas. Como ben manifestamos na comisión informativa, trátase de unha cuestión de titularidade, unha cuestión dominical, é dicir que a titularidade deses camiños é pública, o cal non quere dicir que pasen a ser viais, como xa manifestamos na comisión. Para que estes tiveran a característica de viais, tenían que ser incorporados no Plan Xeral de Ordenación Municipal. Quero aclarar isto porque hai bastante confusión respecto desta cuestión. Do que se trata é que un camiño sea público non quere dicir que alguén que teña frente a ese camiño público que agora se está incorporando o inventario de bens teña xa esa parcela a condición de solo urbano consolidado ou que poida, no seu caso, adquirir a condición de soar. Pode ser que un camiño sea público que non teña condición de vial. Entón, quería deixar esta cuestión clara antes de máis. Gracias. Moitas gracias, señora Leza. Señora Rodríguez. Boas noites a todos. Bueno, simplemente neste punto decir que, bueno, alegrámonos de que se dé este paso, lamentamos que non se fixera moitísimo antes, porque que nos supo ver a necesidade deste inventario de camiños en concreto, as dificultades que estaba traendo foi o anterior goberno tripartito, que foi quen encarnou este proxecto. Tamén pedir que se lle dé a máxima publicidade, que os cidadáns sean conscientes de que non é un documento fixo, porque de feito no tempo que me deu vin algún erro, en concreto algunha incoherencia cos camiños que incluso aparecen na modificación puntual número 6, quero dicir que a xente sepa que isto non é unha cousa inamovible, que probablemente teña errores que, ainda que non se puderon dar conta antes, no plazo que se lles dou, pois que non nos manifestaron, pois que quede claro que teñen a posibilidade de facer a vida a día de hoxe e darle a máxima publicidade para que isto realmente sirva para o que ten que servir, que para facilitar a vida aos vecinos. Nada, en ese sentido, pois, imos votar a favor. Moitas gracias, señora Gis. Moitas gracias, señora Otero. Sí, boa noite. Ben, como xa dixo Vanessa Rodríguez, pues, efectivamente, isto foi un estudio encargado a conta do plan director de planeamento, planificación que está no ordenamento no 16 e, por tanto, o traballo que conclúe o que nos consideramos a primeira fase neste momento, é dicir, que incorporase o que é o inventario municipal, primeira vez desde que se aprobou o Plan Xeral, porque paralelamente ao Plan Xeral había un estudio respecto de incorporación do patrimonio público, ali tamén se preveía o valor da zona da incorporación dos camiños públicos. O certo é que aquel estudio nunca foi aprobado ao longo dos anos, hasta este momento que de forma concreta, referindo exclusivamente ao tema dos camiños públicos, por lo menos non están todos os que son, pero sí son todos os que están. Entendemos que é así, tal e como está informado técnicamente e xurídicamente. Pero de todos os xeitos, eu descoñezo cal é
a intención do actual goberno respecto deste inventario. Como ben dixo a señora Deza, incorporarlo ao inventario non significa que teña, digamos, unha condición de vial, en consecuencia, pois que parcelas que pasan, algúns de viais que pasan por parcelas que, bueno, mayoritariamente, podría decir que están dentro de núcleos rurais, sobre todo, pois iso non quere decir que esas parcelas puidan ser aproveitadas desde o punto de vista urbanístico, porque isto adquire unha condición de vial ou, en todo caso, de frente á vía pública, esas parcelas non terían esa condición neste momento. Pero sí digo que no momento que se encargou aquel traballo e daquela, por lo menos, daquela, hoxe en día, daquela estábamos de acordo na necesidade, sobre todo porque o Plan Xeral da Ordenación Municipal se adolece de algo, justamente de unha serie de o sea, de unha eiva en canto a camiños ou a accesos aos núcleos, porque neste momento hai grandes bolsas de terreno, sobre todo nos núcleos rurais, como digo, onde bueno, se pode construir simplemente porque non dan a vía pública. E, sin embargo, hai moitos camiños que discurren por estes núcleos que se incorporan agora a este inventario e, en consecuencia, o razonable o lógico sería que a posteriori pois estes camiños, ou parte deles, ao menos, todos aqueles que puedan ter esa condición e podan incluso alegar e presentar aos veciños as consecuentes solicitudes e suxerencias, pois o razonable sería que isto se convertise posteriormente nunha modificación puntual para incorporalas ao PEXON. Porque, como digo, o PEXON si prevé camiños de nova apertura en desenvolvimentos urbanísticos inexistentes hasta data, son urbanizables, urbanizacións periféricas, e, polo contrario, pois, o que ten que ver cos camiños existentes de toda a vida, pois se quedaron fora do Plan Xeral, por menos co recoñecemento de vial público. En consecuencia, o que pretendíamos naquele instante, estábamos de acordo, repito, non sei se este é o momento, pero o que estamos, se vocês teñen o mesmo criterio, pero que sí está claro é que de pouco sirve inventariar si isto se queda aquí, si non se convierte posteriormente en uns accesos públicos definitivos, coas súas cosas correspondientes cesións posteriores e todo demais, e así, e tamén os servicios que corresponden en cada lugar. Por lo menos que consideramos que debe ser o paso seguinte, incorporar o Plan Xeral. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Sí, respecto do que acaba de dicir o señor Otero, efectivamente, o seguinte paso é a incorporación ao Plan Xeral. Probablemente a incorporación non será de non todos os camiños terán a condición de vial, evidentemente, porque para ter a condición de vial teñen que ter unhas características urbanísticas moi determinadas, que non todos os camiños que se incorporan ao inventario as teñen, evidentemente, pero que sí, efectivamente, o seguinte paso será igual para que, efectivamente, estes camiños que teñen esas condicións se podan incorporar e, por lo tanto, a xente que da frente poida facer os aproveitamentos urbanísticos correspondentes sempre cando teñen a clasificación urbanística axeitada para elo. Respecto de o que acaba de manifestar tamén a señora Rodríguez Búa, efectivamente, xa se fixo, como ben saben, a exposición pública, houve unha fase de alegación, de feito, está no propio expediente a resolución de todas as alegacións, pero, claro, está, o inventario de bens é un documento vivo, é un documento que se pode cambiar. De feito, a lei contempla que se modifique anualmente, que se rectifique anualmente. Evidentemente, seguramente, intentouse na medida posible correxer todos os erros que se foron detectando. Seguramente ainda quedarán moitos erros por correxer, pero non obstante, calquera erro que queira manifestar calquera veciño, calquera tipo de alegación que queira presentar ainda agora, podese contemplar nunha posterior rectificación de inventario, non agora nesta fase, pero sí nunha fase posterior. Moitas gracias, señora Deza. Van para a votación, non. Moi ben, moitas gracias a todos. Vamos a proceder a votación, entonces, do punto número 3, que é proposta da alcaldía para aprobar a rectificación do inventario municipal de bens e dereitos alta dos camiños municipais. Votos a favor? Vai por unanimidade. Ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, que é proposta da alcaldía para a concertación de operación de endeudamento e modificacións das bases de execución do orzamento. Na comisión correspondente se propuso a celebración do seguinte acordo, con todos votos a favor do Grupo Municipal do PP
de Sanxenxo Agrupación Liberal e Grupo Mixto, coa abstención do concelleiro no adscrito e cos votos en contra do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. O acordo proposto de aprobar a concertación dunha operación de endeudamento prevista no orzamento do ano 2008 baixo as seguintes bases: importo máximo 3.025.000 euros, prazo de amortización máximo 4 anos, iniciándose en el 2019 con posibilidad de renovar o contrato ampliando o prazo ante un máximo de 6 se o posibilita o plan de axuste, posibilidad dun ano de carencia máis 3 anos de amortización, tipo de xuro fixo variable tomando como referencia o referente do Estado para operacións de condicións financeiras análogas, sin comisións ni gastos de apertura, cancelación e formulación, ni de amortización anticipada, sen garantías adicionais ao persoal do Concello, método de amortización por cotas constantes trimestrais, comezando a salvo carencia 1 de abril de 2019 de concertarse antes. Momento de concertación efectiva en canto se exigible o pagamento ou mediante forma previa mediante conta de créditos en gastos, posibilidad de ampliar ata un máximo de 6 millóns de euros ou plazo ata 4 anos máis en calquera momento da vida contractual de ser exigible un maior xuste precio polo mesmo ben expropiado, sen gastos ni comisións e previa relación financiera. A concertación final e execución do proxecto de gasto asociado requerirá informe favorable e intervención xeral sobre definido compromiso dos requisitos legais e financieros de operación de estabilidade presupuestaria e cumprimento avaliado o límite de gasto non financiero, tanto no ámbito financiero como contractual no seu caso. De ser este negativo, debe ser reconsiderado polo Pleno da Corporación. Moitas gracias, señor secretario. Para explicar este punto, ten a palabra por parte do Goberno o concelleiro de Facenda e Persoal, señor Elisa Sora. Buenas tardes a todos. Bueno, como bien explicamos tanto na comisión como ao secretario, o que traemos aquí é a posibilidade de, no momento que sea exigible por parte da Administración de Justicia, e ejecutable ao crédito, pois a concertación con unhas características que, como ya viu antes el secretario, pois aquí están un máximo de 3.025.000, unha pequena variable, e para pedir ofertas a unha serie de entidades financieras y obtener la mejor de las condiciones. Y eso es lo que tenemos aquí. Muchas gracias. Moitas gracias, señora Rodríguez. Nada, decir que como xa augurábamos cando fora a aprobación do presuposto, pois a volta de termo Martín o Concello de Sanxenxo é a volta do endeudamento do Concello de Sanxenxo. E simplemente isto volve a ser unha maniobra máis dentro das varias maniobras que levamos nos últimos plenos para poder acabar liberando uns cartos que existen ahora mesmo para pagar unha deuda que tenemos, pero que non se van a pagar, sino que se van a dedicar a outra cosa, porque o que necesita evidentemente é contar cartos para poder facer cantas máis cousas millores para non repetir o peor resultado do PP nos últimos 20 anos como foi o que tuve nas últimas eleccións. Entonces, asistimos a unha maniobra máis neste camiño e volvemos ao endeudamento. Termo Martín, cando chegou de alcalde, encontrou un ayuntamiento con medio millón de pesetas de deuda no 99, deixoume con 12 millóns de euros. Ahora veremos con canto nos deixa. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señora Gis. Señor Otero. Sí. Bueno, pues efectivamente, a pagar as consecuencias das decisións que non resolveu o Plan Xeral e resolveu naqueles anos que vivíamos na abundancia absoluta. Entón, aquí o que se propón é recurrir ao endeudamento a longo prazo. Ese é o método característico do Partido Popular e en concreto o señor Termo Martín. A mí o que me extraña é que tuvo que sufrir despois as consecuencias, digo, neste caso, algúns dos seus propios compañeros de goberno, ter que ir cubrindo ao longo dos anos sin ter apenas capacidade económica para fazer nada, no período 11-15, verdad? E ter que salir a posteriori, no ano 16, dunha situación de tesorería absolutamente lamentable, agora que estamos en unha situación de equilibrio en todos os niveis, pues resulta que volve o endeudamento e volve, en fin, a longo prazo, pero claro, aquí falase de unha operación de 3.025.000 euros, pero o punto, por eso na Comisión Informativa votamos en contra, ¿no? Porque resulta que no punto número 1 con posibilidade de ampliar ata un máximo de 6 millóns de euros o prazo hasta 4 anos máis en aquel momento da vida contractual de ser exigible un maior sustituto por os mesmos bens expropiados, sen gastos ni comisións e previa variación financiera. Obviamente, o que eran 3 millóns de
de euros pues, se convirte xa casi en este acordo, esta aporta máis, de ampliarlo se fai falta hasta 6 millóns de euros para pagar eso que decían fai uns días no pleno, decían que íbamos a unha vía civil de reclamación onde moi probablemente non vai reclamar absolutamente nada, uns 3 millóns de intereses, ni moitísimo menos despois de que vai ao tribunal de expropiacións, pero que nada, que en vía civil eso está gañado. Resulta que eso todo está en vía teórica de iniciación respecto desa reclamación e dese procedimento de nova valoración, si cabe por parte dos juzgados de expropiación, de defensas expropiatoriais, todo eso, e resulta que xa nos chipan ali mesmo 6 millóns de euros se fose necesario. O curioso do tema é que ese Concello, igual que todas as administracións, teñen a obriga de tender a débeda cero, no futuro inmediato, nun horizonte de 4 anos, como todas as administracións públicas do Estado, o Concello ten que tender a cero. Ben, está o señor Martín, e con esta proposta que ten aquí, mas a que xa daba un orçamento respecto da cofinanciación de distintos posibles proxectos, pois xa incrementase, ou pode xa incrementarse, sumando 6 millóns, 1,5 millóns, 7 millóns do planteamento presupuestario e do planteamento da modificación presupuestaria. Por lo tanto, o que corresponde aquí é denunciar que agora mesmo resulta que volvemos a senda da débeda. E o que é peor, o compromiso para, unha vez máis, ao longo prazo, é dicir, para comprometer a contratacións posteriores, donde aí xa veremos se non estamos ante o novo operación de escapismo do señor Martín, que cando veo a cosa moi mala daquela, colleu e saliu quitando. É moi probable que cando xa completante suficientemente comprometido para non ter marxe presupuestario, non marxe de gasto, como será a circunstancia, o marxe que hai de investimento, pois aquí todo vai a longo prazo. Por un lado está esta cantidade, por outro lado, os proxectos que xa están servindo de forma plurianual e comprometan a outras corporacións posteriores. En definitiva, máis de lo mismo. O señor Martín, cando está aquí, ele quere lucir durante o período no que está. Pero despois, cando a cousa se pon mala, sale por patas, e o peor de todo, que yo deixa a algúns que votan aquí de forma disciplinada, cando tuvieron que pasar na sequía, verdad, señor Casero? Desde o 11 e o 15 que non tiñan ustedes nin para pagar a proveedores ni a outra cousa. Esta é a situación na que nos atopamos. O sea, o cortoplacismo político e o largoplacismo do pago que xa virán outros a pagar como fixeron outras ocasións. É verdadeiramente lamentable. E que vostedes plantexen agora, despois de decir que fai uns días que isto xa era seguro que se iba a gañar en vía civil esta vez, despois de perder en vía contenciosa administrativa, en vía civil había todas as posibilidades de que non vai llevar absolutamente nada. E inmediatamente nos propoñen aquí unha operación a longo plazo de hasta 6 millóns de euros. Por lo menos teñen a decencia de traer os 3 millóns 10.000 que tiñan previstos, que eso xa sabemos que con eso hai que apandar de momento. Pero 6 millóns xa, bueno, xa é necesario plantexarnos xa con posibilidades de 6 millóns de euros xa. De verdad. É unha irresponsabilidade mayúscula. Ustedes o que fixeron foi liberar esa parte, esa posibilidade que había das 3 ou das 4 posibles que plantexaron o orçamento, todo mundo sabíamos que iban a recorrer o endeudamento a longo prazo, porque eso compromete os que viñen detrás, non os que están agora mesmo. E entón, a mecánica consiste basicamente, e xa remato, en ir deixando o petate aos demais. Por exemplo, todo o mundo sabe disfrutamos unha piscina, todo moi ben, acaba de se pagar este ano, 2018. Esa é a política do señor Martín, que en términos económicos para este Concello só se define unha forma, unha catástrofe. Moitas gracias, señora Quixensala. Menos mal que no de la posibilidad de ampliar hasta 47 millones, que es lo que le gustaría a usted, porque no ampliaría hasta 47 millones, porque ya sus fábulas ya fueron de hablar de 47 millones de euros. No. La posibilidad, señor Otero, posibilidad. ¿Me quieren decir ustedes cómo pagarían si viene el juzgado y dice que hay que ejecutar esta sentencia? ¿Cómo la pagan? ¿Cómo la pagarían? Porque eso de largo plazo está engañando. Son 4 años, lo pone bien claro, 4 años, eso no es largo plazo, son 4 años, coincide con el final del plan de ajuste. ¿Me quiere decir?
ustedes pagarían con los 936.000 euros y no irían a endeudamiento. A mi modo de entender ese endeudamiento exactamente igual. Pero ¿sabe la gran diferencia? Las dos grandes diferencias. Primero, tendría que pagar a precio de dinero, como está ahora, a un 3,75. Y por el Real Decreto 2/2004 sobre prudencia financiera, el crédito no te lo pueden conceder a más entre un 0,30 y un 0,50. ¿Sabe qué diferencia es esa? Más de 200.000 euros de diferencia en 4 años. Creo que eso es gestionar, ¿no? Ya que hay que pagar, gestionar. Usted está hablando de pagarle unos 236.000 euros y otra salvedad, que es también importante. Si usted paga en 4 años a plazos, usted no adquiere ese bien hasta el último pago, como bien se sabe. ¿Vale? Y mientras que de esta manera el bien automáticamente nada más pagar es del Concello de Sanxenxo. ¿Vale? Entonces no intenten engañar a nadie. Y claro que estamos peleando en vía civil, pero hay que prever la situación. Y el presupuesto ya preveía eso. Y en el presupuesto ya indiqué perfectamente que íbamos a intentar, íbamos a ir por el endeudamiento, no por el crédito, que tenemos que ponerlo después de los presupuestos del Concello. Si eso es endeudarse, ¿ustedes qué preferían? ¿No destinar los 936.000 euros a los vecinos? Eso es lo que ustedes intentan. ¿Entiendes? Eso es lo que quieren ustedes ocultar. Os que no tenían capacidad en aquel momento. Porque tenían un preacuerdo ya con la propiedad para un pago aplazado. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Sasola. Sí, señor Rodríguez. Simplemente decir que efectivamente tamén sería moito mellor se vez de pedir un préstamo de 3 millóns ou dos que hai que pedir ao final cando se teñen que pedir, pois se pide de canto menos cantidad mellor, e eses cartos xa que os temos, pois o mellor non gastarlos porque sabemos que esa deuda témola aí. Entón tamén gastar un cartos que imos ter que pagar despois a un tipo de interés tampouco vai a pagar un tipo de interés, entón eso tamén é así. Sí, en canto máis o que falaba de non é unha actuación aislada, o que se ten que ver aquí é a globalidade, e o que, pola miña parte, ao menos, criticaba na anterior actuación non é só ver esta operación en concreto, sino que se está falando de moitas operacións, de moito endeudamento, cando ainda temos moitas deudas, estamos falando de incurrir en todavía máis deudas. Eso é a crítica, é o planteamiento xeral, non evidentemente vendo unha operación unha por unha, sino que, claro que facer cousas está moi ben, pero dentro das posibilidades que temos, porque a situación anterior levounos a que nos levou, e o que temos que intentar é non volver a acabar nesa situación. Entón, cando temos cousas certas, pois temos que telas en conta para poder tomar as decisións. Non se pode falar de proxectos por separado, senón ver o conxunto da situación que tuvemos e que temos no Concello de Sanxenxo. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Gis. Sí, como se estamos falando todos aquí de endeudamento, etc. A mí, por supuesto, me gusta que se endeude o Concello, pero está claro que cando algo hai que pagar, pois hai que pagar. Entonces, esto das cunchas ou da ida para ese gran, como todo mundo sabe, máis tarde ou máis temprano vai tocar pagar. Entonces, como decía o señor Sasola de prudencia, que ya apuntaba aquí previsión, pois eu considero que hai que ser previsores se que facer os campos e se pagas con os problemas mellor. En canto, bueno, aparte sobre todo os informes, etc., aquí do interventor represente que saben que somos manejados con el ayuntamiento e responden ao Estado. E despois, bueno, nada máis comentar que o mellor estas operacións que podemos hacer, podemos arreglar, incluso cando está breve, cando estaba o tripartito despois, etc. Esos cartos están aí, o problema é que hai xente que sabe gestionar e hai xente que non sabe fazer. Básicamente, eso é. Moitas gracias, señor Otero. Sí, eu paso a ler a proposta da alcaldía, O sea, A. Importe máximo 3.025.000 euros. B. Prazo de amortización máximo de 4 anos, iniciándose en 2019 con posibilidad de renovar o contrato ampliando o plazo ata un máximo de 6 se o posibilita o plan de ajuste. Pero logo hai o C, D, E, F, G, A, I. Posibilidad de ampliarla ata un máximo de 6 millóns de euros e o prazo ata 4 anos máis dos outros. 4 anos máis dos outros. O sea, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 2026. Este é o que pon a proposta. Pero repito, si vostedes decían de forma optimista que tiñamos informes extraordinarios que lles decían que eso va a subir 1%,
a que ven dotar presupuestariamente ou propoñer hasta un máximo de 6? Cando todos ustedes aseguran por aquí ou por así que moi probablemente non hai que pagar nin os 3, decían vostedes hai os días. E agora se ven coa proposta dos 6. Dos 6. E xa veremos se chega. E ademais, por outra parte, miren, o mellor aliado que ten esa familia que acaban de asegurar ustedes a pensión de por vida son vostedes mesmos, que iniciaron toda esta catástrofe, que non recurriron en tempo e forma cando estuveron 4 anos no goberno do 2011-2015, cando, a ver, posibilidades todas, que non expropiou cando aquí se tiñan orzamentos de 65, 70 millóns de euros, cando todo era así de bonito, cando os precios de mercado antes de que esa parcela adquirise despois da exponencial subida dos precios do chan en Sanxenxo, todo eso era posible. Era posible por cantidades absolutamente inferiores. Pero estamos onde estamos. E entonces vostedes teñen un doble discurso. Por un lado diz que non hai nada que pagar, e por outro solicitan ao pleno hasta 6 millóns de euros e 4 anos máis outros 4 e fora posible. 8. Uns mandatos completos, E entón, este é o que pon a proposta, non nos vamos dicindo nada que non este aquí por escrito. Por lo tanto, vostede verá, e xa por último vostede repite de forma, xa non a primeira e a segunda vez que o digo, que si que había un acordo para pagar e xa, vostede a quen se refire? Porque vostede mire no registro xeral quen solicitou un informe de intervención, por registro xeral. Foi este concelleiro, o señor que é socio xeral. Donde deron unha planificación como posibilidades de pago na que se prevía varias posibilidades. Unhas delas, o sea, son as mismas que vostedes reproduciron no orzamento deste ano. E os sabe usted máis a mí, dese particular. Se había un acordo de pagar, o que era indudable que había que pagar e que habrá que pagar. E non para que dotan presupuestariamente eso. Pero ustedes sempre señalan o sitio equivocado. Ustedes non sei o que plantearon no pacto ese que dixeron de 2 folios escasos. Pero logo, a cuestión esta da indemnización millonaria que compromete a este Concello, que incrementa a deuda considerablemente e que ademais, digo máis, como hai que dotar para chegar a esa deuda cero no ano 2022, as posibilidades de investimento van ser cero. Entre o cofinanciado. Xo sei que o señor Martín botas contra a Linteira, que era aqueles cos novos replantexamentos urbanísticos, volver a negociar o 10% dos aproveitamentos lucrativos, o que pasa que da proposta original xa cuarto mitad. Xa non son todos os que eran. Vostedes tocan a modificación puntual, e entón xa sabemos que xa había que el pretende de financiamento. Home, non creo que se ocurra de subir impostos, non? Pero desde o punto de vista desas novas negociacións, igual está a cousa mal. Isto é a realidade. Hai que ven a facer campaña electoral e ven simplemente a comprometer os presupuestos futuros nos 2 anos que está ocupando o asiento da alcaldía. Entón, iso é unha forma de xestionar, efectivamente. É a máis responsable. É a que privou a Sanxenxo dunha década completa de capacidade de investimento. A que levou a tesorería por debaixo dos 7 millóns de euros. Esa que nos dedicamos outros, e tamén recoñendo, por suposto, señor Villasola, na etapa que ha sufrido do 11 ao 15. Estes que tuvemos que facer un esforzo de gastar o mínimo necesario hasta completar o equilibrio, todos os equilibrios necesarios, incluído a tesorería. E vostedes ahora, de repente, agora ven con vosotros que se incrementa a deuda, que se volve unha situación presupuestaria onde haxa verdaderas penalidades, que debe ser cómplices desta nova etapa tamén. Primeiro foron os suscriptores que debe ser cómplices. Moitas gracias, señor Otero, señor Villasola. Bueno, claro, que a suba é moi objetiva para usted. Que era indudable que había que pagar, lo dice tamén usted. Es unha realidad. Esto no, estamos peleando para que no haya que pagar. Si hay que pagar, lo viene y pone bien claro. Importe máximo 3.025.000. Posibilidad. Pero hoy lo que es con 3.025.000, si hay una posibilidad, la habrá en su día, en su futuro. Pero hoy el crédito se pide y se va a concertar por 3.025.000. Y de mañana ya veremos. Pero bueno, con una persona o con una oposición
que el endeudamiento le tiene miedo. Pero ¿saben en qué porcentaje estamos de endeudamiento este concello? A raíz de cuánto amortizamos todos los años. Parece que no lo dice, parece que estamos aquí endeudados el 31%. El 31%. El 31%. Punto. Ahora, con una persona que dice que endeudarse por una piscina que la están disfrutando todos los vecinos que se llevan pagando 15 años y que eso no es según usted, que eso no es bueno, pues dígame usted. Pues mención que no, claro que se entiende a todos los españoles. Y lo digo muchas veces, a comprar una casa, a hacer una casa, a comprar un piso, a montar un negocio, es imposible montarlo ahorrando del bolsillo, hay que endeudarse. Lo que hay que, y es cierto, según dijo Vanessa, hay que mirar todo globalmente, evidentemente, pero tenemos un endeudamiento de un 31%, y eso no lo tienen muchísimos concellos. Y claro que sabiendo, y como sí sé, como sufrí del 11 al 15, claro que estoy seguro que esto es una buena, dentro de lo exigible que es, y que no hay más remedio que pagar esto, que evidentemente no estoy ni para nada de acuerdo, hay una sentencia, y si en el momento en que sea ejecutable hay que cumplirla, no estoy de acuerdo, tengo que cumplirlo, pero de eso digo que es la mejor fórmula de todas las que tenemos. Por lo tanto, no se rasguen las vestiduras, no se pongan que aquí se endeuda todo, porque al fin y al cabo es 4 años, y cumpliremos una sentencia. Y al menor coste posible. Y evidentemente, si somos capaces de reducirla a lo máximo, lo intentaremos. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Vicesola. Antes de proceder a esta votación, vou intentar, para que as persoas que están aquí, a ver se lles aclaro o que estamos a votar. Miren ustedes, a familia Rocafort, os irmáns Rocafort, teñen, como moitos conocen, unha zona ali en Ponta Vicaño, que é unha zona que ten 2.900 metros cuadrados. Desos 2.900 metros cuadrados, 1.700 metros cuadrados, pues valorou o Tribunal Supremo, ou se ratificou que hai que pagar 3.010.000 euros, 3 millóns de euros, vale? Eles recorriron, esos son os 1.700 metros cuadrados da zona verde. Os outros 1.200 metros hasta completar os 2.900 metros son os viales que hai ali. Entonces, eso está nunha fase de recursos, estáse peleando, nós consideramos que está ali para ver de que eses viales son públicos, por lo tanto non hai que pagarlos, pero ainda así o Supremo dixo que se valorara, vale? Eso está no xurado de expropiación de Galicia ahora mesmo facendo esas valoracións, de acordo? Por lo tanto, o que facemos nós é, neste crédito que se está a pedir, é, pois, as moscas ir hasta os 6 millóns, porque poderse dar o caso, que o xurado de expropiación de Galicia valorar os 1.200 metros máis ou menos igual que os 1.700, por tanto, chegaríamos aos 6 millóns de euros aproximadamente. Creemos que non vai ser así, pero, por se acaso, facemos así. E nos consideramos que toda esa zona verde, se ustedes se dan conta, e así eu tuve unha oportunidade de explicar outro día ao xurado de expropiación, toda esa zona verde correspondería que fora xa pública, posto que todos os edificios que hai alrededor non cederon nunca nada, vale? Entonces, estamos bastante indignados con ese asunto. Tamén teño que dicir que o Concello, no ano 2009, cando se empezou con este expediente, ao mellor non defendeu como debería de haber defendido esa cuestión, pero esos son outros temas, vale? Bien. Entonces, que pasa? Que, bueno, que estamos pendientes e peleando neso. É claro que vamos ir por varias vías. A primeira vía que vamos a ir próximamente, que están traballando os abogados, é ir ao Constitucional, porque non estamos de acordo coa sentencia, aunque respetamos, non estamos de acordo coa sentencia do Supremo sobre o que dixeron esa sentencia. E, por outro lado, vamos ir en vía civil para reclamar que tanto esa zona verde como os viales pois son xa de titularidade pública, por menos que non son deles. É verdad que é moi difícil ganar o pleito da zona verde, pero antes de firmar nada habrá que estudiar se vamos solamente a polos viales ou no conxunto dos 2.900 metros cuadrados, de acordo? E que estamos a facer hoxe aquí? Bueno, estamos a facer unha previsión do cal o goberno local non está de acordo en pagar a familia Rocafort, se mañá nos ven o Supremo e dice hai que pagar xa, e hai que pagar os 3 ou os 4 millóns, os que digo o xurado de expropiación que ratifica o Supremo, pois non estamos de acordo en pagalo pois, en 4 plazos, porque já hai que pagar un interés, como dicía o señor Vicesola, moi alto, e, por lo tanto, o Concello pódese financiar moito máis barato, entón, págaselle de golpe, pedimos un préstamo a 4, 5 ou 6 anos, ou que sea necesario que se estime oportuno. Eso é o que estamos a facer así de simple. E agora quero explicar que no presuposto do ano 2018 contempla 3 operacións de crédito. Esa dos 3 millóns, que pode ir a 6, como ben está no informe de intervención, e 2 operacións de 750.000 euros que solamente se poden pedir
se veñen cartos de outras administracións. Entón, vou dicir a ustedes cales son os cartos das outras administracións. A primeira delas é a calle Progreso. A rúa Progreso, que leva moitos anos sin facer nada, como ben saben, é un proxecto de 2,5 millóns de euros, dos cales o Concello ten que poñer 750.000 euros e o resto, case 2 millóns, 1.700.000 e algo, veñen da Xunta de Galicia. Por tanto, claro que vamos a pedir eses cartos. E depois hai outros 750.000 que, entre outras cousas, serán para varias obras, como é, por exemplo, o tema do Pazo de Quintáns, que tamén é unha operación que saben ustedes que nos ven 1 millón de euros do Estado español e, por tanto, a parte que teníamos que poñer vai se tirar dese crédito. Entón, eu creo que se están pedindo ben os cartos, non hai que alarmar aquí a nadie, son unha operación de 750.000, outra operación de 750.000, pero nós poñemos nos deberes sempre cando nos den cartos de outras administracións, non é para gastar en gasto corrente. É a operación que nos obliga a lei, se nos obliga por o tema de Rocafort. Pero teño que dicir máis. Vamos a ver, este Concello ten unha diferencia entre ingresos e gastos. O que ingresamos ven do propio Concello dos impostos que pagamos todos ou das tasas, ven do Estado español que nos corresponde por lei, da Xunta de Galicia que nos corresponde por lei, da Diputación de Pontevedra nun plan que nos corresponde dos plans da Diputación. Bueno, é unha cousa que pode vir, pero basicamente daí é onde veñen os cartos. Pois a diferencia entre eses ingresos todos e os gastos que temos no Concello sin facer nada, pois queda aproximadamente un superávit de uns 3-4 millóns de euros, depende duns anos ou outros. Por lo tanto, nós consideramos que é moito millor non pagar de golpe unha cousa e quedar sin ningún efecto inversor, porque hai moitas cousas que fazer neste Concello, e pagar deses cartos. Imagínense que temos que amortizar 1 millón de euros ao ano de deuda que se pide aos bancos. Pois se temos 3, pois paguemos un e invertamos os 2 para a cousa que lle non falta aos veciños. Porque eu quero dicir aquí ao señor Otero que ainda faltan casi 3 millóns de euros por poñer alcantarillado en moitos lugares deste Concello. Faltan moitísimas cousas. Hai que fazer un campo de fútbol do Rou, estáse facendo cousas importantes no campo de fútbol máis, pero non nos vamos meter ahora con isso. Entón, nós consideramos que gestionar ben é poder endeudarte o que poidas pagar, porque este Concello non vale polo que ten, senón polo que é capaz de producir. Este é un Concello que é capaz de producir moitas cousas se está ben gestionado, pero lamentablemente pois hubo concelleiros ao frente, sobre todo nos últimos 2 anos, ao frente das contas que non tiñan a capacidade, como é o caso do señor Otero, para gestionar un Concello tan grande como este. Un Concello que ten máis presuposto co Concello de Marín, por exemplo, e creo que estamos casi ao nivel do Concello de Vilagarcía coa mitad de ciudadanos, coa mitad de habitantes. Entonces, ese medo de cuidado que aí ven o novo, pois eso pasa aos señores do Bloque que non saben máis que outra cousa que criticar cando non saben gobernar. Pero ele sabe, como a min, que a todos ustedes, desde que veo a crisis, seguiron pagando máis ou menos, aunque baixaron algo, seguiron pagando os mesmos impostos. Por lo tanto, que sí é verdad que había uns ingresos que viñan de temas urbanísticos que deixaron de vir, pero o Concello seguiu recibindo máis ou menos os mesmos cartos, pero estuvo moi mal gestionado nos últimos anos, hai que dicirlo así. De acordo? E, por lo tanto, aunque este alcalde ou este grupo de goberno se quixeran endeudar e meter nun problema este Concello, a lei non o permite. A lei non o permite, como ben saber, pero pasa que está mintindo a ver se con eso consigue algo. E nós vamos seguir endeudando hasta onde poidamos sempre cando beneficiemos aos veciños. Igual que unha familia, cando ten que comprar un piso ou unha casa, pode optar por varias vías, pero sobre todo por 2. Esperar a xuntar os 100 ou 150 millóns que nota para comprar o piso, espera 15 ou 20 anos, pois compra o piso de golpe, ou compra ao principio con unha hipoteca. E disfruta o piso desde o minuto 1. Pois nós collemos ese modelo que creo que é o modelo que debe de ser, de acordo, sin incurrir en ningún outro tema. Por lo tanto, creo que con isto máis ou menos intentei explicar ás persoas que están aquí de que estamos a votar. E agora vamos a proceder a votación do punto número 4, que é proposta da alcaldía para a concertación de operación de endeudamento e a modificación da base de execución do orzamento. Votos a favor? 13. Ah, 12, pois. Votos en contra? 3. Abstencións? 1. Queda aprobado con 12 votos a favor, 3 en contra e unha abstención. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5, que é proposta da alcaldía de modificación da base de execución do orzamento para dedicar o importe establecido para pago de xusto e precio da expropiación de terreo na Rúa das Conchas ao financiamento de diversos gastos. Na comisión correspondente, con os votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular,
Sansenso, Agrupación Liberal e Grupo Mixto, a abstención dos restantes presentes, se propuso ao Pleno a adopción do seguinte acordo: modificar a base de execución orzamentaria para dedicar o importe de 936.399,28 euros a financiación dos gastos que se relacionan a continuación. Proxecto cofinanciado Praia Panadeira, 58.603,03. Proxecto cofinanciado Marquesiña Centro de Día, 30.697,41. Contratación auxiliares de policía, 40.821,03. Contratación de bombeiros, 15.301,98. Achega de Sociedade Municipal Turismo Sansenso, 50.000. Achega a terra para subvencións nominativas, 200.000. Transferencia ao plan director de rede viaria, 46.135.000. Achega a terra para centro de piragüismo, 100.000. Obras en colexios, 40.915,83. Uso dos plan director para a súa especialidade, 135.000. Achega a terra para as subvencións festas patronais, 130.000. E punto final. O total son os 936.339,28. Moitas gracias, señor secretario. Señor Visasola. Nada, por lo dicho, al haber liberado antes haber aprobado los 3.010.000 euros, pues estos 936.000 euros, 339,28 nos quedan liberados. Por lo tanto, lo vamos a dedicar a inversión. Así que estarán de acuerdo. Está de acuerdo que invirtamos 58.000 euros en la Praia de Panadeira con una inversión de 450.000 euros, de los cuales 390 vienen cofinanciados, una subvención concedida, ya se están de acuerdo. Seguramente no están de acuerdo con las subvenciones que se van a otorgar a nivel diferentes. Seguramente no están de acuerdo en que hagamos el club de piragüismo tan demandado en Portonovo, obras en colegios, o fíjense ustedes que hasta empezamos a pagar la fiesta de Portonovo de los impuestos. Por lo tanto, estas son las modificaciones que tenemos aquí a pleno para poder destinar estos 936.000 euros liberados. Moitas gracias, señor Segundo. Señora Rodríguez. Para a última vez parece que dá esa autoridade de poder zanjar o tema e que xa non se pode decir nada. O feito é que a forma de discurrir do pleno é así. Os concelleiros non podemos intervir unha vez que se cerra o tal. Pero hai unha cousa que dixo o señor Temo Martín antes que nos chamou mentireiros a todos alarmistas por o feito de que falamos do endeudamento. A mí o que me gusta é que a xente non é parva, e ve o que hai, e sabe o que hubo, e como se fixeron as cousas, e saben que se están volvendo e intentando facer desta maneira. Porque o exemplo é moi sencillo. Debemos, a previsión, falaba de previsión. A previsión non é agora traer ao pleno o tema de facer a operación de endeudamento. A previsión foi adicar no presuposto que vos fixestedes 1 millón de euros para iniciar o pago desta deuda. 1 millón de euros foi esa previsión que fixestedes nos vosos presupostos que vos aprobados. Esa foi a previsión. E se eu debo 3 millóns e teño un no bolsillo, pois será mellor que vaya pagando ese millón, e se me teño que endeudar nos outros millóns, pois será un endeudamento moito máis fácil de asumir que ter que gastar ese que xa teño no bolsillo e despois de ter este gastado ainda devolver todo o demais. Iso é o que se está a falar, iso que pode entender calquera porque nos pasan nas economías familiares, non con esas cantidades evidentemente, pero sí de efeito similar. E a iso que nos referíamos, e iso non é a única operación, sino enlazada con todas as demais. E por que se leva ese punto no orden do día? Precisamente para liberar e poder pasar ao orden punto que estamos agora, que é dedicar eses cartos a outros fins, e tamén porque sabedes que no fondo, que aínda que falades aquí a pantomima de dicir sí, vamos a ir ao Constitucional al civil, hoxe Temo Martín, aínda que no anterior pleno se decía que tamén se autorizaba para poder reclamar o tema da zona verde, eu insistín no pleno anterior dicindo que o tema da zona verde sí que era moito máis dudoso, o mellor os dos viales, pois sí que o Ayuntamiento había tido un comportamento que podía justificar que consideramos que esos 1.200 metros de viais que efectivamente era do Concello, os 1.700 de zona verde é moi complicado, é moi arriesgado ir a un pleito no que se poden gastar moitísimos cartos e só en custos, en gastos de abogados contrarios, por unha cuestión que hai un porcentaxe moi ínfimo de poder levar a cabo. Cando ainda por riba, o informe que trouxeste dos outro día pedía unha actuación que non se chegou a facer, que era que pedía que se fixera para poder decidir con todos os datos na mano. Entonces, a prisa ben porque vos sabedes que no fondo probablemente teñamos unha sentencia que antes de que finalice este ano haya que pagar este millóns de euros. E eu
Estou por decir que probablemente pase que antes de que finalice 2018 teremos gastado 1 millón de euros e teremos que endeudarnos nos 3. Eso é o que estamos plantexando, ou que estou plantexando a minha primeira parte. Que as necesidades dos cartos que se van a dedicar aquí, hai máis cartos no Concello. A única fonte de ingreso non son estes cartos. O mellor hai aquí hai necesidades que están por riba de outras, como por exemplo os 30.000 euros que dedicastedes para os partidos políticos. Pois o mellor, claro, que creo que se lle dá os cartos a algún destes proxectos que a ese proxecto. Claro, pero hai outras fontes. Esta non é a única fonte. Non é que se non se paga con estes cartos non se vai a facer. Non me falta ter que versar a realidade dicindo que non queremos que se faga isto. Así non son as cousas. Hai outros fondos que estás utilizando con outros cometidos que o mellor era mellor adicaros a algún destes. E, o que falaba tamén, que iso tamén é do pleno anterior, aquí tamén está a chega de 200.000 euros para subvencións que, como vean recollido aquí, nominativas, cousa que xa se criticou no anterior pleno, de que se entendía que as subvencións non deben ser nominativas, sino que deben ser pois unha base de que todo o mundo poida presentar, pois poder ter acceso a elas e non facer subvencións nominativas a asociacións incluso de ámbito galego, que non teñen por que os veciños de Sanxenxo pagarlle nada a ninguna asociación galega de ningún tipo. Entonces, eso é o que quería decir este punto. Moitas gracias, señor Rubén. Señora Gis. Sí, eu queria decir unha cousiña. En canto ao tema este do sustiprecio, están mencionando aquí ahora, curioso porque mencionou a señora Vanessa, os 30.000 euros dos partidos políticos, recordo eu que cando saleu aquí eso se aprobou, eu e a señora Coral dixemos que íbamos a renunciar e non recordo a ningún dos compañeros aquí que dixeron o mesmo, ou non sei por que quitan, porque daquela poderon decir que non os querían. Ahora dice que hai outras prioridades, pero cando dixeron que iban a pagar, os que estades aquí ao meu lado, certo da señora Coral, que renunciamos, nadie dixo nada, benvido sea. Entón, para empezar, eu considero que o club de piragüismo, o tema dos colexios, a panadeira, que hai unha subvención de 400.000 euros, si porque estou aquí, das caras ao Concello con a maiores de 58.000 para facer unha reforma íntegra do parque, por lo tanto, non sei cal é o problema. O único que me preocupa é o tema das festas, por unha razón, porque se financian de Sanxenxo, ahora se financian de Porto Novo, seguramente se sabes que son 3 parroquias, se van a tirar os pelos, se suman. E despois, se os cartos salen do Concello, asumo que salen das arcas do Concello ou veñen a través do Ínsula, porque entonces se Ínsula ten un ingreso por a feria de artesanía, que se van a facer con esos cartos, ou son os mesmos, que usted como explicar a señor Manos. Claro, eu vou dar a favor como dice na comisión, o sea, nada. Gracias, señora Gis. Señor Otero. Sí. Bueno, pois o señor Isasola fixo aí unha relación de proxectos e xa anticipou, chegamos a estar de acordo con iso. Pois hai cosas que estamos de acordo e con son fenómenos. Así de claro. Así de claro. Bueno, primeiro decir que a cantidade da que se refiere, 936.339, con 20 euros. Ese é o segundo pleno que veñen co reparto, o terceiro, saben? O sea, sobre ese é o que se estuvo pagando de forma sistemática, a cantidad equivalente se estuvo pagando da devolución do SU número 13 Montefaro, que rematou o 31 de decembro de 2017. Estamos aí pagando unha devolución, e dice, no, pero é unha devolución sin máis, 1 millón de euros en interés. O sea, unha xestión extraordinaria. Unha vez máis, unha xestión fantástica. Antes o señor Martín falaba, o sea, é verdadeiramente, en fin, curioso, non? É dicir, 2 anos, menos de 13 ou menos de 2 anos, un ano e pouco, co-gobernando o tripartito, e de aí derivan todos os problemas, mala xestión, o sea, todo un equilibrio que non foi capaz de conseguir anteriormente, porque o tempo non daba para máis, e eu sempre direi que o señor Isasola, na etapa de 2011-2015, fixo unha xestión económica, e os demais seguimos unha senda, porque non había outra senda onde desviar. Ainda así, podemos ter un superávit presupuestario que permite, por primeira vez, dispoñer de unha inversión que o goberno de Cateña González do 11 ao 13 non foi capaz de levantar o cadáver que lle deixou o señor Martín al Martín. O sea, deixoulle todo aquel, e entre eles, os 936.000 fijos no presupuesto todos os anos de distribución de Montefaro, que son estos, que ahora dan para prorrotear en gastos varios, ¿verdad? Y entonces, cando
naquele momento creo que se non chega a ser polo plan E, pois seguramente estarían absolutamente caóticos. Os apartados tenemos outros da pulla a cara bastante, verdad? Por aí non se recoñece ningún investigación. Por qué? Porque non había capacidade. Pois non recurrían ante elementos, se é o mismo concelleiro. Pois non recurrían, porque non se podía, señor, se sonaría non se podía. Había un plan de axuste que sigue vixente. Creo que sigue vixente, que di o que di. Que non se pode facer unha serie de endeudamentos a longo prazo, pero bueno, os tempos cambian os dirigentes, cambian o corán, e chamo cambio, a interpretación dos funcionarios cambia, todo cambia, este mundo é así, cambiante. Cambian os gobernos, hai que se presentar a alcaldía, logo cambia de opinión e entrega a alcaldía, é un mundo cambiante permanente. Este é un cambio constante. Entonces, como estamos nesa etapa de cambio, pois que agora teñen a disposición dos 900, que nós tamén podíamos dispoñer, verdad? Pois non. Estaba comprometido obligatoriamente hasta 31 de diciembre de 2017 que estes 936.000 ni tocar, que era para devolverle do SU número 13, vale? Ahora hai esa disposición porque acabaron de traer este pleno unha solicitude de un endeudamento a longo prazo, entonces quedaron libres estes 936, que eran os que se podía no momento dado utilizar para seguir pagando as sentencias, esta vez de Rocafort, pero non, hai unha disposición presupuestaria simplemente alongando a base de endeudamento, pues que veña outro e que pague por Rocafort. E entón, esta é a realidade exacta. Entón, respecto de vostedes propoñen, por nós non estamos de acordo con ellos en algúns apartados. Por exemplo, o proxecto de operación da Praia Paradera, depende. Vostedes anunciaron públicamente que iban unha pista deportiva con as alambradas de 4 metros de altura e resulta que calquera que entenda dice, bueno, primeiro, hai unha serie de aparcamentos que en este momento están sendo utilizados sobre todo por a xente que pode ir á Praza de Abastos e moi probablemente desaparecerán. Porque entre o que queda de acceso para a Cetaria, o que queda de acceso para servicios da Praia da Bananeira e demais, pois probablemente desaparecerán. Pero, ainda así, as dimensións que vostedes dixeron públicamente, calquera que teña un mínimo de perspectiva, dase conta de que volveremos á senda de laminar unha serie de árboles na paradeira, reducir o parque infantil, en definitiva, podemos estar de acordo na financiación desto? Pois, depende. Nos consideramos que non é o sitio adecuado para facer unha actividade deportiva neste momento. Por tanto, en isto, podemos estar de acordo? Depende. E, en principio, vamos a desconfiar e dicimos que a mellor non estamos de acordo, vale? Referido ao tema do piragüismo, hombre, por suposto que estamos de acordo en 100.000 euros para o centro de piragüismo, pero neste concello xa hubo orzamentos millonarios para o centro de piragüismo. Xa hubo maquetas expostas na cofradía de Porto Novo, hubo maquetas, xa era unha realidade inminente, hubo modificacións puntuais para incrustalo en Baltar, hubo de todo, menos centro de piragüismo. Ahora hai 100.000 euros o chocolate do Lobo, non? O sea, isto, máis menos da unha pedra, non cabe dúda. Pero desde o punto de vista da execución do proxecto, quen me cofinancia? Onde está a cofinanciación en este tema? Onde está a ubicación? Cale, dentro do porto de Porto Novo, fora, onde é? O sea, son cantidades aleatorias e demais. O tema das subvencións, como xa dixo a compañera Vanessa Rodríguez, pois, depende. Estamos de acordo en algunhas e outras non. Que se lle pague a federacións galegas de judo, o ciclismo, cando debería ser a Secretaría de Deportes da Xunta que me tuvera que suministrar os seus recursos, e este concello, como é rico, pois respecto que non se pagamos a federacións galegas de judo. É sabido que somos unha potencia de judo, unha potencia absoluta. Por lo tanto, depende. Entón, como depende, podemos estar de acordo en algunhas cuestións e outras non. Por iso non vamos a votar a favor porque hai cousas con que non estamos de acordo e outras podemos... É un reparto. Non se ocorría ser un reparto distinto e, en todo caso, o que sí é a diferencia que neste momento hai esta disposición presupuestaria, eso, unha vez que se tafaron a nivel presupuestario do tema do SU13 e agora xa a deuda de Rocafort xa se paga a 6 anos ou a 8, como se confirmou o señor. Moitas gracias, señor Otero, señor Sosola. Ya, como bien dijeron algunos de ustedes, sé que no les gusta el reparto y demás, y alguna que menos, pero por lo menos no invertimos en auditorías que después no valen para nada, y etcétera, etcétera, como usamos.
Sí, las fiestas de Portonovo, señor Roberto, señor Luis, se financian igual compartido con presupuestaria del Concello, lo que pasa que hasta estos últimos años, estos 2 últimos 3 años, era a través de la Sociedad Insula San Celso, y ahora directamente pasa a partida presupuestaria del propio Concello. Y después decidirá el Consejo de Administración de la empresa que destinará pues, ese rendimiento que sacó por la realidad sectorial. Bueno, decir que el plan de ajuste no existe, y como bien usted reconoció que en los años 11 a 15 creo que pagamos 936.000 euros por tener esta devolución, o lo que fuese, se acabó de pagar y ahora disponemos de este dinero que lo dejamos en el cajón, habrá que invertirlo, ¿entiende? Ahora, lo que no puede ser es que usted además mienta, porque mire, en el próximo punto, en el siguiente punto, llevamos la aprobación de 2 proyectos plurianuales, y engañan a los vecinos. Llevamos los 2 proyectos plurianuales, y uno es lo del piragüismo, que va en un proyecto plurianual. Para este año destinamos directamente 100.000 euros y para el próximo año, que hay un presupuesto de 271.000 euros, destinamos el resto. Entonces, no diga que es un brindis al sol. Un brindis al sol es una realidad, pero está engañando a los vecinos. Llevamos un proyecto definitivo. Y pregunto usted dónde va a ser, y más salido en prensa, porque igual que lee otras cosas, no lo lee. La plana de batalla, no. Un presupuesto de 271.000 euros y damos una partida presupuestaria de 100.000 euros. Un proyecto plurianual. ¿Eso qué quiere decir? Que tenemos que empezar este año a ejecutarlo. Vale, no echamos brindis al sol. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Sola. Señora Rodríguez. Señora Gis. Sí, yo quería hacer aquí un comentario así un poco. Algún mencionó antes a famosa década prodigiosa, que creo que é un grupo de música, que xa mellor que tamén lo cambia, pues creo que a esa década o cambia, non? Tanto que se cambiou o goberno San Xenxo 2 veces, e se cambiará máis. Na última intervención, sí, o señor David Otero dixo moito a palabra depende, se acorda unha canción que dice depende, de según como se mire, todo depende, non sabe, que quero decir, porque claro, aquí, según onde se está, o que se fai, pois depende. Tamén he dito antes nos famosos folios dun papo, a veces fan máis dos folios que dos anos de goberno. Gracias. Moitas gracias, señora Gis. Señor Otero. Se lle dice que nese pacto faltaba unha firma. Se lle dice que había un que está pedindo pasos de unha forma increíble. Outra cosa é presentarse máis a presunta Podemos para logo acabarse todo o PP de unha forma clamorosa. Pero bueno, cada un da súa vida pode fazer o que queira. Non sei se estará moi contento os seus votantes, pero xa cada un fai o que queira. Por eso, depende. E con que entrades. Depende con que entrades. E unha cosa absoluta que os seus automóviles depende, non para. Por certo, onde outro día criticou, ainda que non estuvo un nome, pero criticou que se daban subvención a federacións galegas. Bueno, cada un nesta vida, fin, pode facer moitas cosas. Xa te digo que se non se referirá e non fixera alusións, pois seguramente todo o facer. Pero bueno, indo ao concreto. Como decimos, dentro da proposta ustedes traen, ustedes falan dentro do federalismo, oiga, pois xa se verá. En todo caso, volvemos ao anterior, ao plurianual, o sea, proyecto de pre-campaña e a partir de aí despois do bianual, comprometido plurianual. Pero xa houve ocasións de facelos de forma financiada dentro da propia legislatura, non? Por lo tanto, bueno, é unha dos repartos que aparecen aquí, é un dos repartos. E, como digo, podemos estar de acordo con él, por lo menos en algún momento habrá que dotar parlamentariamente algo. Pero nada máis, e entonces menos presumir de non sei que cousas, isto é un reparto, que pretende contestar a todo o mundo, porque claro, a campaña para algúns empeza 3 meses antes das eleccións, pero aí quen leva todos un ano na alcaldía e que facendo campaña desde a alcaldía. E isto tamén forma parte do mesmo. Así que, como digo, cambian as cousas, cambian as alcaldías, cambian as interpretacións territoriales, cambian todo. Pero o futuro poñerá cada un no seu sitio e isto é o que comento. As verdades non son igual que as mentiras. E o tempo poñerá cada un no seu sitio. Como vimos nas cousas do referéndum. Moitas gracias, señor Otero. Señor Sola. Vamos a
claro, está usted pero en el pasado, está siempre con la matraca del pasado. En estos 2 últimos años, no sé por qué no dispusimos de esto, ahora estamos en el piragüismo y demás. Hay mucho hablar, que nosotros aquí tenemos gestión y tenemos inversión. Llevamos un año trayendo gestión e inversión. Si eso es hacer publicidad y hacer partidismo y hacer electoralismo, bienvenido, venga, hacer electoralismo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Sola. Antes procedemos á votación do punto número 5, que é a proposta da Alcaldía de modificación da base de execución do orzamento para dedicar o importe establecido para pago de xusta e prezo a explotación de terreno na Rúa das Conxas ao financiamento de diversos gastos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 4. Queda aprobado con 12 votos a favor e 4 abstencións. E ningún en contra. Agora pasamos ao punto número 6. Proposta da Alcaldía de aprobación do expediente número 3/18 de transferencia de crédito entre diferentes áreas de gasto desde o Plan Director 1/6 de pago de xusta e prezo para varios gastos. Na comisión correspondente, cos votos a favor do Grupo Municipal do PP, Sansenso, Agrupación Liberal e Grupo Mixto e a abstención dos restantes, se propuso ao Pleno da Asunción de seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente unha modificación de créditos mediante transferencia de créditos entre diferentes áreas de gastos número 3/18 por importe de 655.915,83 euros, que son achega social municipal turismo Sansenso 50.000, achega terra para subvencións numenia activa 200.000, transferencia do plan director 46 Viera 135.000, achega terra centro de piragüismo 100.000, obras en colexos 40.915,83, achega terra para subvención das festas patronais de Porto Novo 130.000. Segundo, está suxeita esta actuación aos mesmos trámites previstos para os proxectos orzamentos. Moitas gracias, señor secretario. Señor Sasola. Nada, estos son partidos de la anterior aplicación, solamente es por un tema técnico, como saben, que esa cambiar la aplicación de destino que viene de 1.6 no es compatible, entonces tiene que ser una modificación presupuestaria y desde 1.6 unas partidas van al 9.4 y otras al 4.6. Muchas gracias, señor Sasola. Señora Rodríguez. Nada, reitero o mesmo dito anteriormente, simplemente por ser a terceira parte hoxe da maniobra da que falábamos anteriormente, repítome o dito anteriormente, evitar pagar un cufo que ustedes mismos crearon para darlle cartos ás asociacións que ni siquiera son do Concello en algúns casos e outras críticas que fixemos xa dos proxectos. Por ese sentido, reiterar que eso e simplemente tengo que volver a hacer neste punto por ese motivo. E que as prioridades, enches o peito dicindo dos proxectos e tal, que xa demostraron as súas prioridades, porque cando non sabíades que ides contar con estes cartos, pois o que decíamos antes, si aprobaste esa subvención os partidos, es así, pero estas non, estas ahora, porque as prioridades están claras. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Gis. Nada, señor Otero. Sí, pois está na mesma liña, as propostas podemos arreglar algunhas, outras non tanto, ou algo consideras incluso insuficientes. Para entender os ratos podemos considerar hasta aí. Pero, desde o punto de vista da cuestión, o señor Vitor decía antes que por que non se destinamos. Entendo decir, por que non entendeu? Usted entendeu de sobra, pero unha que ten que decir, hasta 32 de 2017 non estaban disponibles 936.000 euros, non estaban liberados desa obrigatoriedade de devolución a esa empresa, non estaban. Entón, ir dicindo cuestións desa índole, que xestión? A xestión é a herencia que nos tocou e que, claro, vostede que pensa que están usando, o sea, se non entregaran bandexa a alcaldía que non teñamos capacidade de inversión, a misma idea ustedes, seguramente con outros destinos. Pero na mesma, hombre, pero que estamos falando? O que nunca faríamos era comprometer a este Concello hasta o ano 2025. Ese é o que nunca faríamos. Eso pode garantizar que con nós, o Benegano no goberno, esas cargas para os que veñan detrás a eses niveles, sin duda, non. Eso pode garantizar. Esa é a diferencia, pero bueno, o tempo, como dixe, xa poñerá cada uno. Moitas gracias, señor Otero. Señor Sasola. Solamente dos apuntes. Uno, que hablaba de 40.000 euros a los colegios, es una modificación a mayores de lo que ya había presupuestado. Había más de 90.000 euros. Y bueno,
ya me gustaría saber cómo usted iba a hacer una modificación presupuestaria. Bueno, para empezar a hacer un presupuesto, sin mayoría. Eso es para empezar. Porque por la puerta de atrás ya no se puede hacer un presupuesto. Pues ya me podría explicar usted los del BNG cómo son capaces de hacer un presupuesto sin contar con la mayoría. Y una modificación presupuestaria. ¿Sabe cómo? Pues sí. Moitas gracias, asesora. Unha alusión, Sí, sí. Como? Home, vostede xa anticipa que o bloqueo do PP, eso sabemos de antemano, xa sabíamos, porque creo que se ocupeu o señor Bertani. Se ocupeu porque está agobiado. Pero desde o punto de vista de poder acordar, si o PP ten disposición a acordar verticalmente concellos que se consiguen, non son. Pero esa non era a vía era tratar de evitarlo. Pero, repito, ustedes antes insisten con orzamentos, o sea, si traxeron un orzamento de condición non estaría ahora traendo modificacións permanentes do orzamento, que si transferencia de crédito, que sea forma de gestión e de costumbre. Pero, repito, ustedes están anticipando que non había ninguna capacidade, claro que a capacidade, por suposto, o sea, que cando haya disposición, unha disposición responsable, en este caso, pelo grupo mayoritario, que eran ustedes. Tamén vieron aquí a baixar o IBI, porque ainda ni siquiera ustedes esperaban o regalo que iba a caer. Baixar o IBI unha centésima que rende cara o que ao cidadán apenas unha repercusión a efectos do Concello, pois sí, unha llama de 190.000 euros aproximadamente en ingreso, pero despois arrepentíronse porque, claro, ustedes non pensaban que o regalo de Reis iba a ter entón, despois arrepentíronse e tanto é así que despois dixeron, prometeron vía moción que iban a vir con unha segunda rebaixa, ainda estamos esperando por ela. Nada máis. Señor asesora, quer decir algo máis? Que me diga usted que pudiéramos negociar algo cuando yo le pedí que en menos de 48 horas quisieron aprobar un presupuesto y me den elecciones de cómo negociar, por favor, si me choca ser el despacho. Si es que nos diera más tiempo, que le aprobaba los presupuestos si me daba una semana. Y usted sí directamente fue el que dijo que de eso nada. No me venga a hablar a mí de lo que es negociación, porque yo sí le podría dar unas lecciones. Sí le podría dar alguna lección, algunas. ¿Por lo que no me habla usted de negociar los presupuestos? Bueno, vamos a proceder a la votación. Creo que así dicindo las co señor Otero, xa que tomamos un pleno aquí bastante ordenado, creo eu. Pois a súa teoría é, bueno, o señor Martín líase co señor Agís, rebaixa outra vez un pouco o IBE e non fai o pacto de goberno por ben dos veciños co señor Pita. Esa é a súa teoría. Non, esa é a súa. Esa é a súa do Renato. Vamos a levar a cousa polo bo camiño. O que pasa é que hai personas aquí, como o caso do señor Pita, como yo pensou máis no interés xeral dos veciños que no puesto del, demostrou, punto, a ustedes veñen mal, e agora o que estamos a facer con este pleno, e se po mes ten que vir outra modificación, verá outra, unha, dúas, tres horas que fagan falta, porque este é un concello vivo, e o que estamos a facer hoxe aquí, que na Galicia é facer unha inversión de máis de 8 millóns de euros de cousas que se van a facer, vai a ver os seguintes puntos. Claro, que iso é impensable, ustedes só que a veces vai a pensar. Entonces o pacto está aquí. Non sei como non pide a verdad que botín en falta porque non pideu por educación. Eu creo que o señor Pita non pideu, primeiro tener tan calderada a palabra porque se usted nombrou usted 4 ou 5 veces o tema do pacto, ainda lle doi, ainda pasou xa un ano que ainda lle doi o tema. Esa culpa foi súa. A culpa militar foi súa, non lle botou a culpa ao señor Pita, foi súa por falta de respeto institucional. E o señor Pita discutimos moitas veces, moitas semanas, pero discutimos no despacho, pero de cara ao público diga se discutimos algo. Non, por que? Porque non están facendo as cousas ben por interés dos vecinos. E claro, non teñen outra volta de folla, están ustedes pensando quen vai ir de candidato. Que problema teñen? Un se vai en Ciudadanos, outro que se vai novo, outro que vai en tal. Non estamos tranquilos. Os veciños veñen que elijan a quen queiran, que voten a quen queiran libremente. E se se consideran que debe gobernar usted, goberna usted. Punto. Eso me preocupa a mí con ese tema. Hai alcaldes que solamente están traballando para ganar eleccións, outros traballan por interés general. Se os veciños non son capaces de poner entero, pois non pasa nada. Tranquilo, que xa temos moito callo. Me comprende, señor Otero? Vamos a proceder á votación. Entón, o punto é o número 6, é a proposta da alcaldía de aprobación do expediente número 3/18 de transferencia de crédito entre diferentes áreas de gasto desde o plan director 1/6 de pago de xústicas para varios gastos. Votos a favor? Votos en contra? Ningún. Abstencións? 4. Queda aprobado con 12 votos a favor, ningún en contra e 4 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7. Proposta da alcaldía sobre a execución de proxectos plurianuais.
Na comisión correspondente, con 13 votos a favor dos grupos municipais do PP, Sanxenxo Agrupación Liberal e Grupo Mixto e a abstención dos restantes, se propuso a acción do seguinte modo: aprobar a autorización excepcional da alteración das porcentaxes a que se refire o artigo 374 do Real Decreto Lei 2/2004, conforme a aprobar os proxectos de investimento denominados Centro Sociocultural e Centro de Pillarismo, utilizando a mesma facultade do 174, conforme a cadro que se asunta. Muy bien, muchas gracias, señor secretario. Señor Sasola. Bueno, como anuncié antes, traemos aquí dos proyectos plurianuales. ¿Y por qué? Porque la ley dice que los proyectos, cuando pasan de la ejecución de un año, hay que traerlos a aprobación a pleno. Y a mayores exceden de lo que marca la ley la segunda anualidad. Porque, como bien pone aquí, en 900.000 euros para el Centro Sociocultural, año 2018. Centro de Piragüismo, 100.000 euros, año 2018. Centro Sociocultural de Villalonga, para el año 2019, 655.577,65, lo que hace un presupuesto de 1.555.000 euros. Y para Piragüismo, para el año 2019, 171.919, lo que hace un proyecto total de 271.919. Eso es lo que se puede aquí, la aprobación de un proyecto que, por razones de eficacia y imposibilidad de tiempo material, hay que sacarlo a concurso, es imposible, entonces hará en dos anualidades, 18 y 19. Muchas gracias, señor Sasola. Señor Rodríguez. Nada, en canto a inclusiones, temos proxectos do Centro Sociocultural de Villalonga, e aquí non recordo, efectivamente, o de Villalonga e o Centro de Piragüismo, entendo que son dúas necesidades que levan moitísimos anos pendientes, e o PP durante todos os anos que gobernou non supleu, que canto antes se suban, pois mellor. En ese sentido, reconocemos a deuda que se ten con estes dous compromisos por parte do Concello cos veciños, tanto Villafica como Hugo. Entendemos que sí son proxectos que se deben levar a cabo, independientemente de como se vayan a financiar, que neste punto non se incluye, pero sí que son proxectos que pues, son unha deuda que ten o Concello cos veciños tanto de Villalonga como os que utilizan o Centro de Piragüismo. Muchas gracias, señora Rodríguez. Señora Gis. Sí, eu vou reiterar basicamente que xa mencionou a señora Vanessa e estou de acordo, son tanto un proxecto como outro, o Club de Piragüismo levarnos aí campeón de España, ese filósofo foi creo que a campeón de Europa, estas historias, pero pedido eso fai non anos, décadas, eu creo. E depois o da cultura de Villalonga, xa todos sabemos a polémica que hubo no seu día, con pago de alquileres, cambio de localización, do edificio que estaría medio facer. Por tanto, estou totalmente de acordo con o motivo da comisión e vou votar por igual sobre as necesidades que ten o Concello. Por certo, hai moitos dos que están aquí son de Villalonga, pero que asumo que non votarán en contra. Señor Otero. Señora Gis está moi preocupado, preocupa ya todo isto. Sí, pero para isto tens que crear moito, ainda te queda moito que crear. Para que se preocupe a ti ou para que chegues simplemente ao nivel necesario, imprescindible para estar unha economía como esta. Solamente eso. O resto será las estrellas, pero en esto, caput. Hombre, y tanto. Pues referido a estes proxectos, pues mire, había unha coincidencia que incluso na campaña electoral estábamos na campaña, pero en todo caso todos estábamos votando por tiempos de mayo. Referido á proposta de Villalonga da inexistencia dun centro sociocultural para Villalonga, vamos era un proxecto aquel que estaba repito, os ollos xustos, aquel que decaeu. Pero si coincidíamos, si falábamos despois, coincidíamos que estábamos en desacordo, consideramos que era un erro, porque además tamén sabíamos que se non estaba planteado que caería ao pouco tempo. Era un erro comprar aquela ruína que é a cultural, unha proposta electoral, totalmente legítima, porque era vacía, pero desde o punto de vista de viabilidade era absolutamente imposible. E, por tanto, unha vez no período, quedou un tempo, pois o planteamento, lógicamente, que era un planteamento que nos estábamos perfectamente de acordo, era ir que fora decaindo eso e tratar de aproveitar aquela estructura que se iniciou no seu día e, por lo menos, tratar de facer algo alrededor do que estaba iniciado. Unha estructura que fari papel, e además hai que entender, non que coñece moito mellor que non,
sea, estaba básicamente en fase de deterioro definitivo. Por lo tanto, o planteamento de que é necesario, como ocorre con Vilalonga, que haya un centro sociocultural, pois é unha evidencia, igual que hai en outras parroquias. E tamén é certo que na revisión daquele proxecto se falaba da posibilidade de dimensionarlo dun xeito distinto que estaba plantexado. Probablemente discreparemos ao mellor do reparto que se pretende, ao mellor cubre unha serie de eivas ou está por riba mellor das propias necesidades, pode ser, e en outro seguramente está por debaixo das demandas. Digo, acollendose o que son as necesidades reais do tecido social de Vilalonga. Creo que hai colectivos que realmente teñen bastante claro as súas prioridades e que os espacios realmente os espacios de reparto e que, por lo tanto, creo que están un pouco a expensas de lo que vostedes decidan, pero en ningún caso creo que sean partícipes, digamos, nesa elaboración. Bueno, como digo, sí, é unha evidencia que estamos ante a necesidade desto, hai falla, ahora hai capacidade de investimento, bueno, unilateralmente, verdad? E despois, referido de Piragüe, bueno, como antes no listado que ustedes traían, discrepábamos algunos planteos de negocia, en este caso, repito, ainda que podemos discrepar, e según que discrepamos, respecto do aproveitamento desas, de como se quede definitivamente, en términos de necesidade non lo discutimos. Solamente dos datos. Uno, por un lado, que la señora Rodríguez decía que no sabía cómo lo iban a financiar, que por sí, bueno, pues en el punto anterior aprobamos una modificación presupuestaria de 100.000 euros para financiar el año 18 el Club de Piragües. Y en el siguiente punto, que quedará después de este, pues diremos cómo financiamos el año 18 el Centro Sociocultural. Y con el proyecto, pues, imagino que tendrá razón, porque puede gustar más o menos, pero imagino que se hará un poco en consenso con las asociaciones y demás, dentro de unas líneas y unas márgenes, que no me permite el primer proyecto de la Muchas gracias. Moitas gracias, señor Sola. Procedemos a votación, non? Sí. Perdón, sí, señor, permíteme tal candidato. Moitas gracias, boas tardes a todos. Estou encantado da vida coas súas críticas. Pasei de non ser capaz como alcalde de endereitar unha curva en Rocafort para que giraran os autobuses a vir hoxe aquí a aprobar presupuestos, a aprobar proxectos para os veciños e veciñas de Vilalonga. Estou encantado coas súas críticas. Que a única da diferencia, en vez de estar sentado ali, estou aquí. Esa é a diferencia. Cando un mira para os veciños en vez de mirar para o sillón, ten estas cousas. Quen gana? Son os veciños. Sigan criticando. Moitas gracias. Moitas gracias, señor. A ver, perdón, 30 segundos, señor Asís, pues non. Hai algo que tendría que hacer esta conmemoración, quería dicir ao señor David Antero, que leva moitísimos anos aquí en política, en Sanxenxo, me gustaría saber o que dixo con Sanxenxo, alguna cousa, pero non creo que é moita máis. Tuvo a oportunidade, por certo, votaron no goberno, ou deixaron, é un marchín, por certo, que a mí me votan, deiximos a vostedes, xa para clarificar, e o que máis me molesta ao señor David é que como este que leva moitos anos preparando unhas olimpiadas, depois chega a medalla e non a consigue, porque estuvo no goberno, basicamente fixo un pouco por Sanxenxo, e agora está vendo que outros están facendo bastante máis. Eso é o que me molesta. Gracias. Moitas gracias, señor Asís. Vamos a proceder a ver. As atencións, Ele utilizou 27 segundos. No, menos, 27 segundos para decir o que dixo. Eu sí que estou encantado de que fagan referencias. Vostede mismo recoñece que vostede dimiteu ou entregou o goberno porque non miraba o autobús en Rocafort. Eso é unha evidencia. O sea, si ese foi o argumento, o sea, por lo menos podría buscarse outro. Non foi capaz de decir en ningún momento, usted falaba de deslealtades, pero como digo, eso xa é máis pasado. É máis pasado que hasta me aburre referirme a él. O único, e na referencia do punto que nos trata, cando vostedes fixo 1000 intentos de comprar aquel cadáver que non quería nadie en Vilalonga, foi a pedir referencias aos bancos que estaban embargados parte das instalacións. Sí,
aquí non, que gesticula ahora, aquí gesticula, por favor. E entonces estamos o que estamos. Decir que ahora que se vai a consensuar a estas alturas o proxecto con os veciños de Retiña de Vilalonga, pero eu creo que xa se falaba de proxecto ante proxecto, entón me parece que os consensos o mellor xa chegan tarde. Pero bueno, e por outra parte, tamén non teño que decir, o proxecto que nos referíamos, que estaba valorado e estaba aí en urbanismo, levaba moitos anos aí en urbanismo aquel proxecto, porque aquel valor para fins electorais, pero non tuvo nunca plasmación de ningún tipo, non? Aquel proxecto estaba nunhas cuantías de 1.300.000 e o objetivo, sin duda, tamén vendo as posibilidades económicas que había, era de ver en que medida se podía, a base de facer unha serie de remodelacións e cambiar as líneas arquitectónicas, poder abaratar un momento dado. Usted veio con 1.550.000, creo, ¿no? Vale, en fin, probablemente se pode facer un edificio dunhas características equivalentes en el presuposto, variando unha serie de cuestións constantes. Digo porque ese era o objetivo naquele instante, e aproveitar o que había xa construído actualmente. Porque digo que sobre o resultado final, pois o mellor estaremos de acordo ou non, en todo caso, respecto da proposta, pois que é unha necesidade e sabemos todos. E que vai adiante? Bueno, pero... Moitas gracias, señor Otero. Non eran alusións, era outra cousa, polo que vexo. Bien. Que dicía o señor Sosora? Sí, a ver, señor Sosora, veña, cerre. 30 segundos. Hombre, yo no sé de proyectos ni de coste ni de más. Usted tendría unos 1.300. Pero como buen político que usted se cree que es, ¿sabe qué debería haber hecho? ¿Sabe qué debería haber hecho en su día? Haber defendido la solución que presentamos a la Diputación y que nos la denegó. Y en eso sí que no existe ni el PNG, ni para Sánchez ni para nada. Solo se rinde a su partido. Muchas gracias. Bueno, sacaste mo da boca, sí, señor. Moitas gracias. Vamos a proceder a votación do punto número 7, que é a proposta da alcaldía sobre execución de proxectos plurianuais. Votos a favor? Vai por unanimidade, Moitas gracias a todos. Vamos ao punto número 8. Proposta da alcaldía de aplicación do remanente de tesorería de gastos xerais para construir un centro sociocultural no Rabel Vilalonga. Na comisión correspondente, cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular, Sensense, Agrupación Liberal e Mixto e a abstención dos restantes, se determinou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Aprobar inicialmente unha modificación orzamentaria consistente nun crédito extraordinario número 1/18 financiado con cargo ao remanente de tesourería para gastos xerais de entidade local obtido na liquidación de 2017 por importe de 900.000 euros seguindo o seguinte esquema. E a continuación hai un cuadro con la determinación do esquema e indicando el punto segundo que se sujeta aos mesmos trámites previstos que por aprobación de los outros votos. Moitas gracias, señor secretario. Eu creo que este punto... Sí, bueno, digo eu porque é o mesmo tema. No, a ver, que xa llevo... No, voy a dar a palabra ao señor Sosora para explicar que estamos mismo, porque é un proceso legal que hai que facer, por ao final é o mesmo tema, estamos facendo punto, pero trátase dos mesmos proxectos. Señor Sosora, ten usted a palabra. Tenemos este punto aquí porque el remanente de tesorería, que fue superado en el año 2017, cabe la posibilidad de utilizarlo a inversiones financieramente sostenibles. Por lo tanto, con el remanente de tesorería, que nos sobra 900.000 euros, con este remanente, que es lo que vamos a financiar para el año 2018, el Centro Sociocultural de Vilalonga. Muchas gracias. Sí, señora Rodríguez. Quería decir que, con la referencia que fixen antes no anterior punto, que me refería efectivamente que tanto o proxecto do Centro Social Cultural de Vilalonga como o Centro de Piragüismo para Porto Novo, que non se podía, e non estar de acordo con todos os concellos que son dominas do Concello e os veciños deste Concello, pero que o que me refería antes, cando falaba da financiación, e co que o mellor non se estaba de todo de acordo era a forma de financiar, e me refería efectivamente aos 100.000 euros do piragüismo do punto anterior. Ainda así, entendo que é unha necesidade e por eso non podía votar en contra do anterior punto. En este caso, o uso do remanente de tesorería para o Centro Sociocultural do Rabel de Vilalonga sí que me parece correcto, incluso presupuestariamente. Aquí está separando dos cartos de que dispón o propio Concello e que se van a usar para un fin que é axeitado, o meu entender. En ese sentido, sí se vai votar a favor neste punto. A referencia anterior non era por
que dixen non é que non supera, senón que independentemente de cal era o financiamento, da forma de financiarlo, me refería pois os 100.000 euros do piragüismo por referencia aos anteriores puntos que se votaron hoxe, que xa me vou a reiterar outra vez no que dixen. Por tanto, este punto sí que se vai votar a favor por a miña parte. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Gis, nada, señor Otero. Sí. Bueno, a fórmula de recurrir ao remanente de tesorería é unha opción, son extrañas, que se dura. O único que espero é que haxa un cálculo suficientemente de efecto para que a final de ano non haxa que recurrir a unha operación de implemento a curto para pagar as nóminas de cada ano. Esperemos en términos de cambio. Non é o primeiro ni o segundo ano que se fai, pero bueno, por lo menos sí que a final do 16 non vamos a ver, non? Repito, vamos a confiar en que os cálculos son suficientes para non ter que recurrir a esa operación. E despois, con aquel tema da licitación, mire, usted ten un concepto bastante equivocado das cousas. Mira, ustedes solicitaron unha subvención a saber de que non tiña nada que ver. E por qué? Porque iso estaba establecido nunhas bases. Eso non era a cuestión discrecional da libre disposición que tiña o Rafael González. Eso pasou a historia. Eso pasou a historia. Todos os concellos teñen acceso a subvencións dentro dunhas bases que están establecidas. E era para concellos onde xa non se xeran investimentos con anterioridade equivalentes ás cuantías realizadas. Pero, si nós non temos esa disposición que vostedes supón, ir ali a cacibear, eso é o que querían vostedes, que o señor Fila que me indicaron a recordar de la ley, pero non funciona así. A democracia ten esas cousas. Daquelo donde a libre disposición dos concellos era como era, pues pasouse a outra cuestión distinta. E cuidado con algo que está pidiendo paso, porque a hemeroteca o vene con perfección. Algún está pidiendo paso e resulta que está en hemeroteca as declaracións que facía cando estaba onde estaba, en breve, cando facía as declaracións que facía dicindo que isto ya era democracia na Diputación. E agora resulta que vai xurmicar de novo. A Diputación funciona como funciona e en todo caso si se dictan bases para acceder a toda a administración. Por certo, pregunten a moitos alcaldes do PP e alcaldesas do PP con quen están máis contentos, coa Diputación de agora ou a de antes. Vostede canto logrou, vostede como concelleiro do ramo, cantos investimentos logrou vostede para San Sancho no período 11, 15 por parte da Diputación Provincial de Pontevedra? A ver, dígalo. Canto ahora, que fácil é, verdad, cando sale ahora todos os días en prensa, o Concello vai facer non sei cantos refroitados en... Que ben se vive a conta do plano Concello 17, 16, executando 3. Nós cando chegamos, creo que estaba pendiente, o que era, o sea, pendiente, o asfaltado da Casa de Cultura do Ron e o da reforma do aparcamento de Areas, que compré que iba a ser unha catástrofe que iba a laminar todos os tiros cuantos había. É lo que hai, é o que había así comprometido a nivel de Diputación. O resto, pero despois, cando remate este período, serán máis de 4 millóns de euros de inversión. Ahora lucimos un tractor que anda por aí, non, que foi efectivamente, porque era pura necesidade. Si aquí non había nin para pipas, señores, se hai un tractor que, por tanto, que fixéramos unha operación de Renfe, decía, esperamos al Renfe, ben, pois isto que hai, agora hai posibilidades de facer cousas e o plan de Concello de Diputación é unha bendición. Vai este Concello e para outros. Por qué? Porque é máis democrático do que había antes. E antes por había non había ni presupuesto para facer. É unha evidencia. Porque aquilo iba a función de se che caían ben, pois se caían mal. E por desgracia, a anterior alcaldesa non lle caía ben por o señor presidente da Diputación anterior. Vale, e así funciona. Ou funcionaba. Moitas gracias, señor Pizza. Moitas gracias. Parece mentira como cambian as cousas. Eu nunca falei mal do plan Concellos. A verdade que é un reparto bastante equitativo. Pero que veña a Diputación, que é unha das primeiras cousas que lle planteei a presidenta, foi que non se recollía esa singularidade de Sanxenxo que se multiplica por 7 no plan Concellos, e ainda non recibimos esa contestación. Sin embargo, outros concellos gobernados polo PSOE sí que reciben outras cantidades para outros proxectos fora do plan Concellos. Dito isto,
nos deixaron a propósito desa subvención, que por certo teñen un contencioso que está por resolver. Ao final se decidirá ante o xulgado se esa subvención está ben ou non está ben concedida. Pero en todo caso, se nos deixou a Sanxenxo por un tema político fora das condicións. A non ser máis outro concello. Non, a ver. Esa é a política. Esa é a política da Deputación. Cando o señor Mosquera me dice a min personalmente o da Avenida Luna Refort que de lo que ir estirando, empezadas obras no ano 18 e vendedio nas eleccións. Eso é a política. Todo siglas políticas e electoralismo. E nos feitos. Nas eleccións non se vai a falar nin de unha obra, nin de dúas, nin de tres. Vais a falar de moitos proxectos que este grupo de goberno, gracias á estabilidade e gracias a poder aprobar os presupuestos, vas a beneficiar a todos os veciños e veciñas de Sanxenxo. E aquí non importan siglas, importan os feitos. De ustedes, Diputación, para a Avenida do Roquefort puxo 200.000 euros. 200. Sí, porque co plan 14, a Diputación no ano 14 e o Concello no ano 14 xa deixou 1 millón de euros previstos. Vale? Veñen a presumir aquí a Avenida do Roquefort e da Diputación, porque a Diputación fora do plan Concello para unha obra daqui, cero patatero. Deixaron dicindo que habían posto máis de 600.000 euros en esta legislatura. Mentira. En esta legislatura non puxeron máis desa cantidad. Puxeron 200.000 euros. O anterior, o resto xa estaba comprometido no ano 14. Veñan aquí a facer política, siglas, a mí non me importa. A mí o que me importa son os feitos como este, como o próximo punto que vamos a levar a cabo, un proxecto tamén plurianual para un proxecto de urbanización para o Rebel, se non sería posible facer o colexio de Villalonga. Ese é o que me importa. E coa minoría que tiñamos, e, desde logo, co medo a endeudarse plurianualmente, como ten vostede, non o íbamos a conseguir. Por lo tanto, que sale ganando son os veciños, que é para o que eu considero que me votaron a mí. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Pitas. Sí. Solamente una aclaración, una referencia que hizo el señor Otero, probablemente no sería, dudando de los informes de intervención. Yo quedo asustado. Usted debe saber más que los intervenidos que los técnicos. Dicen que veremos que si al final el remanente de tesorería nos deben todo. Usted sabe que si no disponemos, si no dedicamos el remanente de tesorería e inversión, ¿a qué hay que dedicar? A amortización de deuda. Entonces no para pagar salario ni nada. Nos daña a los vecinos. A amortización de deuda. Y ya dedicamos lo que marca la ley. Un 20%, 700 y pico mil euros. Y el resto lo vamos a invertir en los vecinos. Muchas gracias. Muchas gracias, profesora. Sí, a ver. A amortización. Non sei se quedan por parte. A ver. A ver, señora Rodríguez. Señora Asís, señor Otero. Eu sigo. A amortización de deuda. Iso non quedou claro. Se non fosse isto, iría a amortización de deuda. Vale, que sabemos o problema da deuda, sabemos como está. E referido a cuestión de a referencias da democracia, da educación, iso non son as miñas palabras. Eu non teño, calquera que busque declaracións miñas nos anos que estuve no goberno, que máis era por menos operación. Non fixe ningún tipo de referencia. Aquel señor sí. Pero logo xa despois de tantas voltas a democracia. Pero vostede, a que caraza chamou o día siguiente as eleccións para querer ser alcalde? Si estaba este señor chamando para que suceda eso. Que estamos falando? ¿De que estamos falando? Usted probou e non supo. Non era capaz, non podía para presión. Vale, Como ustedes no. zanjemos el tema... Non supo. No. Teño que reconocer que non supo. No. Os feitos son así de rigurosos e o entón é tan evidente que nós non temos ninguna pena. Ao contrario, asumimos peor a gobernación para con vostedes, non co seu grupo, con menos coa señora Rodríguez. Non foi un erro. Pero vostede sí, porque non tiña capacidade, nin, o que é peor, capacidade de soportar a presión que se lle supón a alguén que eu non era o alcalde de Sanxenxo, era que o señor comparecía. Nada máis, os debates da Diputación son cuestións superadas, porque a Diputación de Pontevedra, eu repito, eu non teño fío directo ni non quero ter, porque creo que debe funcionar de forma democrática, limpa e honesta. E antes era así, pedindo, sí, claro, sí, era ir pedindo, o señor presidente, se tiña ben, había que fazer muita pelota, para ver se caía algo. E esta vez, pois, non, hai máis bases, e des acceso. Presentamos todo o mundo de Dios, adiante.
Adiante. A non nos preocupa o resultado. Adiante. Non somos da Deputación, non somos funcionarios de Sanxenxo. Non temos ninguna posibilidad de ser diputado da Deputación e non vamos a ser ni siquiera figura nas nosas prioridades personales. E nas últimas. Así que os debates de Deputación xa están absolutamente superados. Sí, a ver, sí. Solamente una cosa, estará superado. No hable con la presidencia, por lo menos es más de su ramo que del nuestro, en vez de venir a inaugurar una escalera de ferro a Zorrón, que inaugure la carretera, por favor. Que gente nos echaba la merda nos encima cuando estábamos en la oposición o cuando antes estaba el Partido Popular en la Diputación y no ha acabado. Ustedes llevan 3 años y nada, eso sí, vinieron a inaugurar una escalera de ferro que mi madrina. No está usted por ahí ni muy bien la foto. Yo tampoco me dedico a ver esa foto. Bueno, está suficientemente debatido o punto. E usted, señor Otero, dice unha cousa, claro, dice que non estamos nada na Diputación, pero se os diputados provinciales elegimos os concejales. Por tanto, usted tamén é responsable que están ali, do bloque. Bueno, pues usted é responsable de eso tamén. Bueno, vamos a proceder á votación do punto número 8, que é a proposta da Alcaldía de aplicación do Remanente de Tesorería de gastos xerais para construir un centro sociocultural no Revés de Vilalonga. Creo que vai por unanimidade, non? Señor secretario, vai por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 9. Proposta da Alcaldía de modificación da ordenanza reguladora da tasa por servicios de matadoiros, lonxas e mercados, así como a carrexa de carnes. Se houbera de empregarse dun xeito obrigatorio e servicio de inspección en materia de abastos, incluído a utilización de medios de pesar e medir. Perdón. A ver, señor secretario. Por unanimidade, a Comisión dictaminou favorablemente a proposición da adopción do seguinte acordo: modificar o anexo de tarifas no seguinte apartado: recollida selectiva de materia orgánica por cada posto de mercado, 3,60 euros metro lineal, fracción mes. Segundo, de conformidade con a normativa vigente, o presente acordo do seu anexo exporase ao público a través de directores de Concello por un plazo de 30 días, a fin de que os interesados poden examinar o expediente e presentar reclamacións oportunas. Exposición anunciarase no BOP e contará a partir do día seguinte a que teña lugar esta publicación, así como un periódico dos de maior difusión da provincia. E de non haber reclamacións, automáticamente entrará en vigor esta modificación con efectos retroactivos ao 1 de xaneiro de 2015. Señor Isasola. Voy a conocer la comisión, esta es una modificación de la recogida selectiva de las plazas de abastos y que antes estaba por puesto y no por metro lineal, que es el único momento. No, este punto no. Entonces vamos a proceder a la votación. Este punto ya no va a tener que votar, ¿no? No. Bueno, entonces es un poco complicado. Esto vai por unanimidade ao punto número 9, vai por unanimidade. Moitas gracias, señor secretario. Entonces agora pasamos ao punto de control do pleno, que é o punto de a posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía editada dende o 12 de abril ao 12 de xuño de 2018. Comprende de las 12 de abril hasta el 2018, número 804 a 1963, disponado a disposición dos señores concelleiros. Bien. A ver, mocións. Hai alguna moción máis aquí no pleno? Non. As dúas mocións, entonces, non? Sí. A primeira. Onde está? Hai dos del PP e unha de Sanxenxo. No, bueno, del PP. A ver. Hay la de las fiestas locales, la del convenio. Sí, perdón, efectivamente, tenemos aí que meter unha moción. Sí. ¿Cuál se Primeiro vamos convenio, non? Está descrito. No, ten razón. Bueno, en realidad es la moción para aprobar el convenio de colaboración para la construcción do CEIP do Rebel en Vilalonga e Sanxenxo. Remitido este Concello valor do convenio para... Bueno, porque eso, claro, es el propio alcalde. Sí, a ver.
No, esta é unha moción que ven como moción, pero é un punto que tiña que haber ido como punto normal no orden do día, pero como hubo que esperar outras cousas, non se pudo. Entón non podemos deixar pasar este pleno ordinario sin levar esta moción tan importante para poder firmar o convenio para a construcción do novo colexio en Villalonga. A moción é moción para a construcción do CEI O Rebel en Vilalonga, Sanxenxo. Remitido a este Concello o borrador do convenio para a construcción dun novo CEIP no Rebel Vilalonga, unha vez aprobado pola Xunta de Goberno Municipal en sesión celebrada o 27 de xullo de 2018, o proxecto de urbanización do Plan Especial de Infraestructuras e dotacións da zona E69B en O Rebel Vilalonga e incorporados ao expediente de aprobación do convenio os informes de viabilidade urbanística de intervención e secretaría, todos eles con carácter favorable e polo que procede completar a tramitación do expediente coa aprobación do convenio, introducindo no acordo a inclusión das parcelas xa postas a disposición da Consellería de Educación no inventario de bens municipais, tal como se recomenda no informe de secretaría para formalizar o antes posible o referido convenio. Por lo tanto, propoño ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia e o Concello de Sanxenxo para a construción dun novo CEIP en O Rebel Vilalonga conforme ao borrador remitido ao Concello pola Consellería de Educación mediante o documento registrado no Concello de Sanxenxo o día 20 de xullo de 2018 con número 7694, facultando ao señor alcalde para a asignatura do referido convenio. Segundo, incluir no inventario de bens municipais do Concello de Sanxenxo as seguintes parcelas. Parcela 1, finca de 3.588,28 metros cuadrados de superficie sita no lugar de O Rebel, parroquia de Vilalonga. Linda Norte, parcela de resultado identificada con número 6, destinada a sistema viario. Este e Sur, parcela de resultado identificada con número 8, destinada a espazo libre. Zona verde LEL1. Oeste, parcela propiedade do Servicio Galego de Saúde, situada fora do ámbito do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións da zona E69B, O Rebel Vilalonga. Cualificación urbanística e equipamento docente, referencia catastrada no número largo con un boalero, inscrita no rexistro da propiedade de Cambados ao tomo 1546, libro 543, folio 144, inscripción primeira, finca registrada número 47.509. Parcela 2, finca de 11.345,67 metros cuadrados de superficie sita no lugar de Rebel, parroquia de Vilalonga, Linda Norte Este, parcela resultado identificada con número 6, destinada a sistema viario. Sur, sector do solo urbanizable número 26, e parcelas catastrais número 15 e 22 do polígono 40 de Sanxenxo. Oeste, parcela de resultado identificada con número 8, destinada a espazo libre, zona verde EL1. Cualificación urbanística e equipamento docente, referencia catastral, outro número largo, escrita no rexistro da propiedade de Cambados ao tomo 1546, libro 543, folio 145, inscripción primeira, finca registrada número 47.510, en Sanxenxo, 30 de xullo de 2018, o alcalde. Bueno, isto hai que votar a urxencia, non? Sí, hai que justificarla e votar. Home, justificarla que hai que firmar rapidamente a facer o colexio canto antes, iso non pode perder ni un segundo máis, eu creo que está justificado que además vai por unanimidade, sí ou non? Vai por unanimidade. Podemos ir a votación, creo, non? Nada, es decir, bueno, pues nosotros vamos a proceder a la votación. Ya la moción. La moción, se queda aprobada, queda incorporada como punto, listo, ¿de acuerdo? Sí. ¿Va por unanimidad? Sí, va por unanimidad. Bien, siguiente moción, ¿no? Sí. É a das festas patronais. Bueno, ya non pasa nada, aquí foi... No, isto foi un... Teño que dicir que con tanto traballo de verán, a verdad que me quedou a mí atrás, teño que estar, pero tampouco non creo que sea un tema tan tal. Quedou nos atrás neste pleno ordinario que se tiña que haber levado o que son as dúas festas locais que lle corresponde ao pleno decir. Por lo tanto, esta moción é para a designación das festas locais para o ano 2019. Para o calendario elaborado do ano 2019 da Comunidade Autónoma de Galicia, faise a presente moción para a designación das festas locais de conformidade co decreto 127/2013 do 1 de agosto da Consellería de Traballo e Benestar e propón ao Concello Pleno a adopción do seguinte acordo.
designar como días de festas locais para o ano 2019 as seguintes: o 22 de abril, Romaría de Ocón, a Semana Santa, eso. Sí, efectivamente. E o 4 de setembro, Santa Rosalía, en Sanxenxo, 26 de xullo de 2018, o alcalde. Bien, entonces a urxencia que ten que ser neste pleno, non pode quedar para o pleno de setembro. Entonces, eu creo que vai por unanimidade, é a moción tamén, non? Bueno, entón, a primeira votación é por unanimidade e a urxencia, e a segunda votación, a moción en sí, para a aprobación, tamén vai por unanimidade. Moitas gracias a todos, señor secretario. Terceira moción. De Sal. De Sal. Entonces, ten a palabra o señor Peter. Ten a palabra o señor Peter, permíteme alcalde. Sí, Sal. Sí. Moción para recoñecemento da uva folla redonda. A variedade de uva folla redonda ou tinto Barrantes está implementada prácticamente na nosa comarca do Salnés, principalmente na nosa comarca do Salnés. Esta solitude está motivada polo feito de que os viños que se elaboran están reglados prácticamente ao autoconsumo e non poder ser comercializados co correspondente etiquetado. Isto ocasiona pérdidas económicas a imposibilidade de incrementar os ingresos agrarios dos viticultores da zona. Dende fai varias décadas estamos nesta situación, pero entendemos que é o momento de propiciar os cambios normativos que procedan, pois nalgúns países da Unión Europea xa se están levando a cabo movementos similares ao desta solicitude. De feito, están registrando altas variedades interespecíficas que non son vites viníferas puras como esta, xa que non está limitada a súa elaboración na normativa europea. Sin embargo, sí o está no ámbito nacional. Entendemos que hai argumentos fundados para que sexa inscrito como variedade comercial de uva de transformación autorizada na Comunidade Autónoma de Galicia polo Ministerio de Agricultura e Pesca, Alimentación e Medio Ambiente. Isto permitiría que poida ser implementada e reconocida cos correspondientes dereitos de plantación, e que os viños elaborados coa variedade poidan entonces ser comercializados co seu correspondente etiquetado, ao menos no ámbito da comarca do Salnés. A continuación, relacionanse os aspectos que consideran ser relevantes a destacar. A importancia social e económica da variedade da comarca do Salnés. No Concello de Ribadumia celébrase cada ano a festa do viño tinto de Barrantes, donde 3 días na primeira fin de semana de xullo, dende o ano 1967, na súa xa 45 edicións realizadas, o obxecto deste evento foi dende a orixe a exaltación dos caldos elaborados na variedade folla redonda e tamén dende fai varios anos ampliouse a exaltación das variedades tintas autóctonas. Sin embargo, segue sendo na actualidade a folla redonda a que continúa gozando de maior arraigo e interés dos consumidores da zona. A Festa do Viño Tinto do Salnés é un dos eventos de exaltación gastronómica do viño dos que goza de maior tradición, concurrencia e recoñecemento en Galicia. Feito polo que se está tramitando tamén que sexa declarada como Festa de Interese Turístico de Galicia. Nesta expóñense stands de degustación dos viños elaborados, un xurado de catas selecciona os mellores caldos presentados polos colleiteiros o concurso de cata, entréganse os diplomas e trofeos donados por diferentes administracións dos 6 primeiros viños folla redonda e, por outro lado, os 6 mellores viños de variedades autocontas, principalmente de variedades Caíño, Espadeiro e Mencía. A importancia económica da produción desta uva no sector agrario e vitivinícola da comarca do Salnés é moi alta a pesar da súa limitación para a comercialización cun etiquetado, xa que en moitas adegas os colleiteiros se elaboran probablemente nun número estimado en torno a 600 ou 800 viticultores de toda a comarca do Salnés. É difícil falar de unha cifra de superficie ou produción actual deste viño, pois no rexistro vitivinícola está anotada generalmente como granacha, tintonera ou como mezcla de variedades debido ao tenor histórico dos colleiteiros a que deberan ser arrancadas como contemplaba a legislación no pasado, pois no ano 1955 se prohibeu a plantación destas variedades de orixe híbrido e no ano 1970 as replantacións ou uso como portainsertos, anos máis tarde incluso se pagou por arrancar as cepas de híbrido existentes, o cal non tuvo demasiado éxito, pois describiremos máis adiantes que son moitas as razóns polas que os colleiteiros seguían e siguen elaborando esta variedade. A variedade folla redonda é o seu estatus actual.
A orixe da folla redonda parece ser que é descendente do Alicante Gadmín, do que, según Galet, en 1958, son ascendentes os híbridos produtores directos coloreados. Polo tanto, é unha variedade interespecífica híbrida, fruto de un cruzamento entre variedades europeas Vitis vinifera e outras americanas do mesmo xénero Vitis diferentes a Vitis vinifera. Foi seleccionada en Europa, como moitas outras, a finales do siglo XIX ou principios do XX, pola súa resistencia á plaga da filoxera chegada de América e que arrasaba entonces os viñedos europeos. Este feito, a obtención dun bo rendemento productivo e o bo comportamento sobre outras enfermidades é debido ás boas características dos viños obtidos que se popularizaron. Fixo que se propagase no tempo de un xeito moi importante o seu cultivo como híbrido produtor directo. Externo, sin embargo, non lle aconteceu a outras variedades híbridas como esta, pois non alcanzaban as súas cualidades. A folla redonda está clasificada na normativa comunitaria española como variedade de uva de conservación vegetal. Non está inscrita no Real Decreto 772/17 do 28 de xullo, polo que se regula o potencial de produción vitivinícola e os viños obtidos non poden ser comercializados, xa que a normativa española da Lei 24 de 2003 do 10 de xullo da viña e do viño establece que só se permite comercializar as variedades destinadas a uva de vinificación pertencentes á especie Vitis vinifera. Sin embargo, ademais de non estar especificamente prohibido o seu cultivo, cumple co que se establece na normativa europea de definición de viño, pois obtense pola fermentación alcohólica da uva fresca na nosa zona vitivinícola do Salnés. Adquire en condicións normais de cultivo un grado adquirido non inferior a 9 grados, tal e como se establece no Regulamento da Unión Europea número 1308/2013 do Parlamento Europeo do Consello do 17 de diciembre de 2013, polo que se crea a Organización Común de Mercados dos Produtos Agrarios. Nos últimos anos, estáse dando ademais un forte movimento polo que se están considerando as variedades interespecíficas non vitis viníferas puras, froito tamén das hibridacións que se están seleccionando nos centros de investigación como variedades viníferas. Búscase novas variedades das que se obteñan viños de calidade nos que se poidan levar a outras zonas de produción e, sobre todo, que precisen menos tratamentos fitosanitarios para o seu cuidado. Este é o caso, por exemplo, da variedade Regen, variedade da vide autorizada en Alemania, como se especifica no Regulamento 1231/98 da Comisión do 12 de xullo do 28. Vou a reducir un pouquinho, se vos parece. Pero, bueno, hai unha parte tamén, que xa lle pasei tamén a todos os grupos da corporación, e é bastante extensa, pero está bastante fundada. Ben fundada tamén a moción por unha xestión integrada de plagas de produción ecolóxica e os aspectos medioambientales, ben justificada tamén por unha calidade etnolóxica e características de caldos de cultivo, e, en definitiva, o que se pretende con esta moción é instar a Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia que realice os trámites precisos para que a variedade folla redonda poida ser inscrita como variedade de uva de transformación autorizada da Comunidade Autónoma de Galicia dentro do ordenamento do potencial de produción vitivinícola español. Por conseguinte, que se realicen os informes, avaliacións e estudios que se consideren necesarios co obxecto de promover os cambios normativos para que o viño elaborado poida ser etiquetado e comercializado, ademais de que se considere a súa venda normalizada nos establecimentos registrados como furanchos. Supoño que teño que defender a urxencia. Bueno, a urxencia é unha moción solicitada polo Concello de Ribadumia, leva casi 50 anos a variedade do viño tinto de Barrantes e a día de hoxe todavía non teñen a súa regulación para poder etiquetalo. Por tanto, é unha moción que se presentou en varios concellos, tamén na Mancomunidade do Salnés, e entendemos que, bueno, unha vez solicitado o apoio por parte do Concello de Ribadumia, pois era o lógico era corresponder desde o Concello de Sanxenxo e mostrar o noso apoio apoiando esta moción. Esa é a urxencia. Sí, a urxencia. A urxencia. Sí, vai por unanimidade. E agora que... Nada. Non sei se hai algo máis.
Vale. Claro, habrá que decirlo. Veña. Cada voto, digo, ¿no? Señora Rodríguez, entonces. Nada, eu por un momento pensei que me equivocara de pleno, de que estaba no pleno da Mancomunidade. En fin, simplemente destacar que me sorprende que a única moción que presento sale en todo o ano que levamos pois sea por a folla redonda do viño de Regadún. Bueno, pois, claro. Eu, sinceramente, fui máster porque non teño ningún criterio nin conocimiento sobre a folla redonda. Entonces, non sabía que tenía que ter, pues, de que me llegué de San Senxo, entonces, en ese sentido, pues, fui máster ante esta moción. Moitas gracias. Señora Gis. Sí, todo que sea viño, sea benvido conmigo. Entonces, o tema da folla redonda, bueno, a mí me parece mal, la verdad. Sobre que unha festa, especialmente o viño Barrantes, non viví moito viño, pero sí, a verdad que a festa que donde usamos, incluso activamente da minha casa, teníamos folla redonda na mesa, que recordar que hai moitos anos, entonces, creo que o viño que vive todo o mundo, ou moita xente que bebe viño, vive en Lago Barrantes. O tema é, de todo iso que explicaste, Gonzalo, hai unha parte que cando dices ao final que hai que etiquetalo, derecho de plantación, toda esa historia, pero despois dices que sea vendido nos granxos. Entonces, quero que me especifiques eso, porque unha cousa é que este etiquetado é reconocido e que se venda, pero cando dices que se venda nos granxos, a que te refieres? A que hasta que se aprobe iso e o viño, a unha persoa que ten na casa, viño e pueda meterse en etiqueta como fan os loureiros, porque eu creo que nos furanxos asumo que se poderá meter en todos lados, pero por que falas especificamente dos furanxos? Moitas gracias, señora Gil. Señor Otero. Bueno, eu simplemente vou dicir unha cousa. Bueno, vou dicir bastantes cousas, pero sobre o tema da votación na comunidade, quero, e iso non é ningún secreto, porque cando non é unha cuestión entre dúas persoas, sino entre grupos, o BNG, pues, creo que estivo na comunidade e explicou o seu voto, non? E os BNG votaron a favor. E despois dixeron, joder, tú veches, foi o único que dixetes o que pensamos todos. E despois pasou unha comunidade dos Aranés, por lo menos dixetes o que pensamos todos, pasa que... Bueno, eu creo que hai cuestións que, por exemplo, cando se trata de motivos que aquí xa viñeron en alguna ocasión, digamos, onde ves cuestións que son de, digamos, de, non vou decir solidaridades, non? De, en fin, de colaboración, non? Entre distintos concellos, e neste caso, eu non dudo que en Barrantes, ou en Radumia, concretamente, pois o tema do viño tinto, pois ten a súa importancia. Realmente este escrito parte dunha mente prácticamente única, está dentro do goberno de Ribadumia. O que pasa é que, bueno, despois hai que ir ali a entregar premios. E a ver que non se atreve a non estar de acordo con eso e non vou subir ali ao palco a entregar premios en representación de concellos maiores. E a non nos parece nada serio isto. Primeiro, porque se enumera unha serie de cuestións ao longo da moción, por exemplo, faz referencia á lei do ano 55, lei do ano 2003, pois aquí non pasará nada con o tema do viño. E creo que é evidente, tamén se di na moción, pero parece que todo é produto da casualidade. Obviamente, en muchísimas casas deste concello, xa non me vou a Barrantes, non a Ribadumia, senón aquí mismo, é certo que hai moito, hai uva folla. E tamén é certo que Ramón Díaz o quixo liquidar este tipo de uvas. E unha uva que está arraigada, digamos, no consumo pues, de cada fogar, de cada... todo o mundo vai un son pouco, son moito viño deste tipo. É certo que hai pues, certo mercado en términos de fianza, nas caixas, nas botellas, de Trabalix. Pero en términos de comercialización estamos hablando de un tema bastante máis serio. ¿Por qué? Primero, porque normalmente, cando se orienta algo así a un foco comercial, o sea, pues evita falar de cuestións tales como que de repente se precisa dun control sanitario, o que implica que todo pequeno productor que quiera vender ese viño, suponiendo que venda, si hai algo que está saturado neste momento do mercado do viño, e esta non é precisamente unha especie que pueda competir en términos de calidad de precio, e vou logo ao tema do precio. Eso implica que ese registro sanitario, ese certificado sanitario, ten costes. Adaptar as bodegas para cumplir con leyes sanitarias ten costes.
que haxe inspeccións posibles nas bodegas e demais, pois son posibles por parte de técnicos da Xunta. Que haxa unha etiqueta é basicamente imposible que teña a súa repercusión impositiva, teña unha certificación en términos de fiscais, tantas ventas, tantas. O cual eso, en certa medida, que está facendo é incrementar os costes sobre algo que desde o punto de vista comercial ten dudosa saída. E diría máis, hoxe os precios que antes estaban aí están bastante tirados de precio, digo, ese comercio de cercanía para o referente. Por tanto, creo que isto sería a puntilla definitiva a esta variedade, porque entonces decaería definitivamente en términos comerciais e a partir de aí sabemos cal é o resultado despois. Cortar cifras que por desgracia se está producindo e non no estampillo, sino no propio cariño, é un tema bastante grave, non? Por tanto, creo que este tipo de propostas teñen que ser un poquinho máis reflexivas. E logo xa, outro apartado que nos referimos, é dicir, hai unha evidencia, é dicir, hoxe, no sistema que estamos, para ben ou para mal, pois creo que a cuestión das denominacións de orixe, eu creo que esa elaboracións apoiándose en variedades realmente de calidad e demais, xa costa o seu. Neste concello hai productores de uvas tintas, que non son Fella Raúna, pero en todo caso, e teñen a súa etiqueta de botellado, están dentro da denominación de orixe en Rías Baixas, e é difícil un productor pequeno abrir mercado. Por lo tanto, eu creo que isto realmente, desde a evidencia de que non estamos falando de unha variedade que teña un éxito comercial, desde o punto de vista de que isto implicaría incrementar costes para o propio productor, por pequeno que sexa, ou grande, eu creo que non é serio. Creo que é unha idea que, de logo, como mínimo, precisaría que este tipo de información viñera dada xa polos propios técnicos da Xunta, que creo que é unha cuestión que non ignoran. Pero non a ignoran, non digo desde que saliu a idea de Reúña, sino non a ignoran de fallados. E creo que a liña que se seguía de calidade, en un concello onde recalcamos permanentemente o tema das calidades, o tema das certificacións de calidade, onde vamos ao estranxeiro, que agora tamén vamos coa maturidade a vender o millo a China, que vamos a Rusia, como vai. É dicir, eu creo que realmente isto ten pouca meditación e vostede o que se limita é traer aquí isto que xa foi anteriormente a comunidade, o Concello de Madumia e a outros concellos que tamén foron. O interesante casi sempre queda ben. O sea, non argumentar demasiado, simplemente haber unha retaína de cuestións que, ao menos, son discutibles, pero nós, en definitiva, en resumen, consideramos que había adecuada para que os produtos galegos teñan unha vixencia no tempo e teñan unha saída como corresponde, facendo de unha forma profesionalizada e dentro dunha denominación de orixe, porque senón, flaco nos faremos. Ao corto prazo podemos dar moi ben, pero a largo prazo posiblemente sea a puntilla definitiva a esta variedade, que desde logo a mí non me gustaría que desapareciera. Moitas gracias, señor Otero. Señora Freiros, tú que seu marido é enxeñeiro agrónomo, debe saber iso máis. Verdad? Bueno, moi boas noites a todos e a todas. É un móvil, perdón. Pensei que era unha chamada de último. En relación a este tema que, bueno, esta moción que presenta o Grupo do SAL, os compañeros do Grupo do SAL, para o mellor a xente, despois de todo este batiburrillo, non lle quedou moi claro porque o tinto de Barrantes non é unha uva legal, pois é trátase dun híbrido que non pertence á vitivinífera e como tal non é considerado pois un viño co que se poida vinificar. Isto pois é o resultado dunha normativa europea que así o determinou. O que ven ao Barrantes a defender a parte da súa festa que ten 50 anos de tradición, é que este viño que sea reconocido e que se poida pois etiquetar e elaborar dunha maneira legal. Neste senso, outros países de Europa pois tamén están intentando tirar por este mismo camiño. A Xunta tamén xa mostrou a súa predisposición en apoiar que o tinto Barrantes sea considerado como unha uva que se poida vinificar. Entón, nos consideramos que non é descabellado.
falar que solamente pode ser un viño apto, ou, bueno, a defensa que fai o señor compañeiro David Otero de que solamente os viños que estén dentro da denominación de origen pois sean viños que aposten por unha calidade, que sería pois a tónica que deberían seguir os produtos galegos, pois denominación de origen, indicacións geográficas protegidas ou o que sea. Pode ser que sea pois un respaldo para que ese produto sea bo e de calidade, pero non é realidade do que acontece pois no noso concello ou en concellos limítrofes, porque hai moita xente que produce ou elabora viño dentro dunha etiqueta de viño de mesa que abarata moitísimo os costes de produción, porque os requisitos tanto das bodegas, dos espacios e das etiquetas non son os mesmos que un viño que este dentro dunha denominación de origen. Entonces, bueno, empezar porque o tinto de Barrantes é un viño de mesa que se pode etiquetar como tal e que o poidan vender. A mi parece que tamén o noso grupo parecelle pois, que non é descabellado e ademais os riscos ou os custes dese procedimento de elaboración pois terán que ser valorados pola xente, terá que ver se lle é ou non pois rentable. Pero se non o poden facer, xa en origen, pois non poden saber se é rentable. Cabe dicir tamén que alrededor do tinto de Barrantes móvese moito producción, moito carto, moita compraventa deste viño. A uva de tinto Barrantes ten en anos chegado case a pagarse máis que outras uvas de variedades tintas, por suposto, tintos que se traen o mellor de fora de Galicia para a elaboración así na casa, de maneira artesanal, máis caro, e, bueno, o mellor nos sorprendería porque moita xente pois está incluso replantando, da que está pois autorizado de alguma maneira ou non autorizado, e o mellor sí que volvemos a un resurdir deste viño e a que sea quizáis o máis, incluso ao mellor máis ventaxoso que o propio albariño dentro da denominación de origen. Entonces, o noso voto neste senso vai a ir a favor desta moción. Moitas gracias. Bien, a señora Freire, señor Pita. Sí, nada, pequenas cousas. Señora Rodríguez, é a primeira moción de sal porque somos goberno. O fomos antes e o seguimos sendo ahora. As propostas do goberno veñen aos plenos. Señora Gis, a verdade é que pon nos furanchos, pero cando se dice furanchos entendo que nos furanchos é máis en cualquier sitio público no que se poida comprar, para eso o que se está pedindo é etiquetado para poderlo comercializar. A moción ven así, pero entendo que nos furanchos, en outros sitios non son furanchos tamén. Non sei se era esa aclaración que quería... Eu añadiría esa moción, porque a mí así vai... Sí, perfecto, non hai problema. De feito, isto xa se falou tamén no foro da Mancomunidade, que non sei moi ben a que se refire os furanchos, que realmente unha vez que se etiqueta se pode comercializar nos furanchos e en calquera restaurante. Por lo tanto, non é inconvinte modificar o tema dos furanchos. E máis, creo que deberíamos eliminar a paz de considerar a súa venta normalizada nos furanchos. Eu eso eliminaría, porque creo que unha vez que se insta ao seu etiquetado, se pode comercializar nos furanchos en calquer outro sitio público. Por tanto, sí que podemos eliminar, digamos, esa parte. Hai que explicar ben a ver o que quere eliminar. No, simplemente esa frase. A súa venda normalizada nos establecementos e borrar registrados como furanchos. Eso se acabaría que se concede a súa venda normalizada nos estabelecementos. Quedamos aí. Que es algo máis ou vamos a votación? Sí, a ver. Non, máis, simplemente decir, o dos furanchos, obviamente, que os furanchos etiquetado moito, pero sobre todo o contrario. Si esa é a vía, digamos, de darle... A mí sorprende unha frase, con todo respeto, eu digo, do que dixe vostede, que incluso podía ter digamos, unha rentabilidade que entender, incluso superior ao albariño. Entonces acusan aí mal, ¿no? Incluso acusan mal. Es decir, o que está claro é que este viño, o sea, o etiquetado non é en automático unha forma, non garante a venda. O que sí é certo que se frustrou moitísima xente nos últimos anos debido a que caeu o consumo, o sea, a exportación, ou en todo caso o consumo máis que a exportación, o consumo interno do albariño, e a partir de aí houve moita xente que se frustrou, porque tamén é certo que a Xunta neste goberno reciente, porque si nos seus días se fixo unha mesa para establecer o precio da uva, e entón, cando a xente se frustra, pois, sí, esa frase de que dá máis o tinto que o albariño, dicen algúns, e concretamente en Barrantes, non?
pero é un espellismo, é cortoplacismo absoluto. É dicir, o que non é posible é que haxa, digamos, unha liña de décadas traballando para unha marca e que ahora se diga ou se crea, incluso que sea o peor que se crea, que incluso esta rentabilidade deste produto vai a ser a que salve a situación de moita empresa. Eu, sinceramente, creo que, repito, é unha variedade a proteger, pero desde o punto de vista comercial ten demasiadas ligas, desde o punto de vista, e ademais, creo, provocaría a segunda frustración. E repito, é unha cousa que máis a pena que decir cando algo non produce copas as temas. Eu creo que sería unha auténtica catástrofe e creo que se está creando unhas expectativas que, se non se cumplen, van a provocar un efecto absolutamente contrario ao buscado. Ou ao mellor está no buscado, non sei. Pero, como digo, creo que non é unha moción suficientemente meditada, ou, en todo caso, se deixemos desde mocións, creo que non hai fío directo coa Consellería, que emitan os técnicos da Consellería algo xa máis definitivo, e deixémonos andar a levar mocións, porque parece que aquí todos entendemos el viño, e eu opino isto sin considerarme para nada un experto. Moitas gracias. Eu creo que está... señor Pito, está suficiente debatido. Vamos a proceder a votación entonces da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción con 12 votos a favor, 4 abstencións e ningún voto en contra. Non habendo máis mocións, pasamos entonces a robo. A ver, a un robo? Sí. Robos, Robo. Señora Rodríguez. Sí, primeiro robos. Robo. E rogaría que se puxera unha señal en Porto Novo baixando a travesía Doutor Galín del Río, a que vai dar ao Gato Verde. Sí. Además tamén se cuerpo unha travesía Doutor Galín de Río e outra a calle Planeta. Sí. Pues baixando, hai un momento que se bifurca e só se pode girar a dereita, pero non hai señal, só hai señal pintada no chan. Hai moitos coches que intentan... Hai señal no chan? Só estes pintado no chan a señal que di que só se pode girar a dereita. Pero os coches moitas veces non o ven e a intentan girar a izquierda. Entón sería convinte poñer unha señal de frente que dixera o giro obligatorio para evitar ese problema. Non sei se se dá conta exactamente o que os sitios. Sí, donde contra, sí. Vale. Ese é un robo. Gracias. Outro, non teño máis. Outro robo é o repintado que se inste a Xunta o repintado dos pasos de peatóns das calle Progreso, que están bastante deteriorados e, de feito, ainda onte vi como nos coches non dan parado os peatóns que queren pasar. Entón, se pode, daqui a que se faga, non pasa nada por un bote de pintura, senón que yo deixo o Concello que toma chade que non para de pintar as plazas verdes, azules, amarillas, un día están blancos e un día están azules. Así que non creo que un bote de pintura hai problema, ainda que se faga a reforma da calle Progreso no seu día para repintar eses pasos de peatóns. E despois outro robo tamén que se deixe de xogar a escondite cos contenedores, en concreto tamén cos da calle Progreso, porque xa me viñeron varios vecinos a queixarse de que non saben, porque un día lles aparecen os contenedores en outro sitio, despois quítanse e outro día aparecen en outro lado, entonces por lo menos que sepan si se queren poñer e sacar, pero por lo menos que se lles den unha indicación das horas e o sitio a donde poden acudir a botar a basura. Iso son os meus robos. Moi ben. Algún robo máis, señora Gins? O primeiro rogo asociado ás mocións do pasado aprobadas, o da facer o sentido do Incarno do Río e o das caravanas que non se fixo, creo que se fixo a petición pola rúa, estaría en Porto Novo, o das caravanas que sí, igual, se pideu que se hace mal. O segundo, relacionado con Porto Novo, xa eu comentei outro día, na conversación que tivemos, que este ano reduceu o sistema hora máis famosa dos locales. Eu sei porque fan bastante xente, porque son bastante cando os anos suele ser que a veces por Porto Novo máis que por Sanxenxo, claro. Hai moitas queixas de moitos locales porque algúns deles o ano pasado pechaban a 5 da mañá, este ano algún cerras 3, entonces está repercutindo bastante a nivel digamos, de negocio, porque son alimentos, como ben sabemos, non hai moita xente comprando outros sitios, como están traballando, entonces me transmitiron varios domos bastante persuados, nosotros mandar varios WhatsApp, como diciendo que estaba pasando, que son parte de controles, etc. Pero despois, aparte de eso, tenía outro robo, entonces me gustaría que trataran de mirar a ver se pode hacer. E depois outro, este sábado salí por ali, curiosamente, a
a calle dos Viños, que non se podía pasar máis do que dar a volta por a plaza central onde está a carpintería Sefari, porque había tanta aglomeración de xente, pero non xente de trindados rapaces, que o ten 16, 17, 18 anos, que non se podía subir, non? Todo por atrás, e curiosamente, cando estaba pasando por aí, se veían uns veciños, reconoceronme, estaba a policía, non? E a cantidad de mexadas, a cantidad de... Cuando o ruido normal nesas horas, pero os señores estaba aquilo mexadas por todas as paredes, donde está un gas por aí por detrás, unha rúa que parece ser que acaba por aí, que se meten aí por detrás, e aparte que meteu alguna multa que vin eu, a policía pasou por aí porque estaban dando voltas, e algún chaval por mexar, porque estaban moitas chavalas, os chavales mexando ali, tal, alguna xente protestou porque lle romperon unha presiana a golpes. Entonces, os veciños aí, incluso como estaba en bata, me comentou que a ver se podía facer algo. Entonces, yo simplemente transmito que, bueno, que creo que, bueno, que unha cousa é o botellón que se acabou pero que non corto, teóricamente, pero parece ser que moita xente ven facer o botellón, os chavales a esas ruas, na parte de atrás, dai, que se meten aí varios, é o que me comentaron. Entonces, que se pode controlar. En el momento, en canto a robos, non teño máis. Algún robo por parte do BNE? No. Bien, entonces empezamos coas preguntas. Señora Rodríguez, preguntas. A primeira pregunta é porque a realidade é que vimos que aquí o Pleno aprobar os 200.000 euros para subvencións nominativas e demais, pero o certo é que as escolas deportivas de 2016-2017 ainda hai algunha asociación que non a ten cobrada e as do 2017-2018 non se pago a nadie. Entón será para saber pois, cando se ten pensado proceder a eses pagos. Estamos en ello. Venga, siguiente pregunta. Venga, ainda debemos o 2016, pero... Non entendo como debe lo médico, este coberto hasta o 30 de maio de 2017, non sei como non pagou todo o 16, pero bueno, digo eu, non sei. Bien, me encargaría de pagarlas aproximadamente. Venga, siguiente pregunta. Quería saber, salió hoxe nas redes sociales unha petición que se fai por parte dos auxiliares da Policía Local. Quería saber se se vai atender a esta solicitud e que se ten pensado facer. No, porque é ilegal. E tamén quería preguntar, a raíz da modificación do plan de axuste que se fixo este ano, si que é certo que así como o ano pasado non se podían pagar as horas extras, ahora sí se poden pagar as horas extras. Entón a miña pregunta era para saber si se lle está pagando a algún traballador do Concello horas extras e cal é a calidad. Os traballadores están separando que lle corresponde por lei, sin ningún problema a todos eles. Pero hai unha cantidad. Estou dicindo que se está pagando legalmente o que lle corresponde por lei. Hai algún empleado aparte de que non sea a Policía Local que esté cobrando por as horas extras, por exemplo, de servicios? Desconozco ahora mismo. Desconozco. O sea, pedirei información por registro. Como debes de hacer, moi ben. Máis preguntas. Sí, de feito, teño varias documentacións solicitadas que ainda está pendiente. Máis preguntas. Última pregunta. Hai algunha medida que se ten pensado sacar por parte do Concello respecto do tema da zona azul para os traballadores e os residentes que se ten falado en varias ocasións? Se tenes pensado de tomar alguna medida ou non? Sí, vamos a ver. Pregunta, última pregunta. Vou contestar e aproveito xa para explicar. Pareceme ben que a xente lle chame zona azul porque as líneas están pintadas de azul. Entón, me parece que calquera persoa que estamos aquí temos carné de conducir. Eu vou facer aquí un pequeno repaso. A señale, e máis vai tamén coa outra da calle de Porto Novo. Vamos a ver. A señalización para vial é señalización horizontal, a vertical prevalece sobre a horizontal, sobre a vertical prevalece a luminosa e sobre a luminosa o agente. Non, creo que non me equivoquei, non? Bien. Entonces, resulta de que eu creo que acertadamente decidimos, en vez de pintar as líneas abaixo de blancas, poñelas de azul, pero a señal vertical que prevalece sobre a horizontal pon P, se pode aparcar de tal hora a tal hora tantos minutos. Que, por certo, podes aparcar desde as 9 da mañá ás 9 da noite, a señal pon 90 minutos, pero as instruccións que se dou á Policía Local é do doble, 180 minutos, o que mismo que a 3 horas, e isto pactado cos comerciantes, ou sea, coacción entre tendas, para que quede claro. De acordo? Sí, é sancionable no doble de tempo, perfectamente legal, de acordo? E se explica, se dixo na prensa, etc. Pero como resulta que moitas, casi todas as persoas que nos visitan aquí nos seus destinos, ou sea, nos seus sitios de orixe, si hai zona azul que pagan, entonces o está pintado pensa que hai que pagar, e non hai zona azul, non se paga a nadie
non ten que pagar nada a nadie. As líneas azules podían ser blancas perfectamente e a señal vertical será a mesma. E hai que respetar a señal vertical. E por que puxemos azul? Home, porque todas as mañás chegamos aquí e podemos ver que hai un montón de plazas libres, a xente que ven a traballar, que ven de Villalonga, que ven de Nantes, que ven de outros lugares, moves a parco ao coche, veñen a facer limpieza, a traballar a un sitio, e está a xente encantada, e máis, están nos pedindo que pintemos máis, de acordo? Por lo tanto, para que quede claro, en Sanxenxo non hai zona azul, en Sanxenxo hai unha pintura azul en vez de blanca, pero hai unhas señales que indican o tempo que pode estar aparcado. Eu creo que vai sendo hora xa de que expliquemos isto, que axudemos a explicar isto a xente, pero non estamos recaudando nada, non se está cobrando nada por eso, nin creo que hai que facelo, e creo que está sendo unha medida moi acertada, pero ti ves a raya azul e dices, oi, deixame, non vou ter un coche aquí todo o día, que está, pero aunque fora blanca, e seguramente, se fora blanca a línea e a señal fora a mesma vertical, seguro que estábamos sancionando un montón de xente. E, por tanto, creo que é unha medida moi acertada, non sei se expliquei ben o asunto. A ver, señora Gis, preguntas. Quería facer unha simplemente cando teñen pensado o polígono dar cliente abrido, se me interesa saberlo. Pois vamos a contesto a pregunta, A mí creo que a todos os veciños. Bien, referente ao polígono, saben ustedes que temos un acordo que foi, bueno, nas asambleas que fixemos cos propietarios do parque, que me parece que quedou co 22 de outubro, eu espero que moito antes deso poidamos recibir o parque empresarial de Nantes e empezar a facer as empresas que generen empleo. Alguna pregunta máis, señora Gis? Estaba aí referente á ruta esta dos muiños, a de Fabiños e a do Ron, pero bueno, especificamente vou preguntar a do Ron, porque estuve na reunión, e aparte, sei que se quedou con unha recollida de firmas, pero por lo que me dixeron algúns veciños que non foi moi exitoso, o sea, prefiero que esas fai uns anos habían recollido, pero a asociación de veciños, 80%, etc., e falou que o Concello iba a estar alimentado dúas, non sei que, para que foran a firmar e tal. Entonces, si non se fixeron esas cesións, como se tiña que haber feito ahora en días, como teñen pensado recoller todas as firmas para ir porta por porta, que sistema van a facer, porque claro, hai moitas fincas desde Arias hasta arriba, hasta Barreiro, ou hasta la Reseixo, hai moitísimas fincas, van por un lado, van por outro, como informar a xente por onde vai o percorrido, porque a mí se que non sabe se vai por a finca de por outro lado, por río, gostaria de saber como vamos a facer aí. A ver, señor, ¿se quiere decir algo usted como que sea de medio ambiente? Nada, ali en Dorrón firmaron unhas 40 persoas, faltan moitas, e agora vaise elaborar un planito, vai ser casa por casa e a asociación e máis o concejal de Dorrón e creo que a xente está disposta toda a firmar. Moi ben, moitas gracias. Señora Gil, máis preguntas? Non, nada máis. Señor Otero? Sí. Eu, referido a esta zona azul, que non é a zona azul, eu digo, vostede firmou alguna sanción por retirada de vehículos por exceder o horario dos 90 minutos que eran 180, vostede asinou alguna sanción referido a por superar a multa o que imponga a sanción o agente da policía, pero quen sanciona é a autoridade, en este caso vostede firmou alguna sanción referida á retirada de algún vehículo en esas localizacións de zonas pintadas de azul, ou vostede impuxo alguna sanción por superar ese tempo límite de 90 minutos máis 90 de discrecional, vostede firmou alguna sanción desa? Pois mire, teño que ser sincero que non o sei, creo que non, pero non o sei. Pero hai unha cousa que lle vou explicar para que non haxa ninguna dúda. Que ponga sanción é o agente. E digo unha cousa, se o agente non atende as peticións que se fai desde a alcaldía, nada máis que teño que facer é cambiar en poñer 90 e poño 180. Porque o agente, se quere, si pode ir despois de 90 minutos e sancionar, non teño nada que dicir. Esa sanción sería legal. Ahora, se o fai, ao minuto seguinte, poñemos 180, que eso sería protesta miña. Entonces, creo que se está respetando eso. Me explico? Non sei por que fai a pregunta, que non me entendo. Non, estou lle preguntando, que a opinión mesa, pero eu quiero preguntar, non voy a dar a opinión, pero a opinión xa deixamos públicamente de que usted non pode poñer ningún tipo de sanción por superar os 180 minutos porque é ilegal. É dicir, que non haber unha normativa, usted non pode limitar eso. Pero eu estou lle preguntando simplemente se o fixo. Pero que se o fixo. Non recordo. E tanto é así que ten ustedes escritos solicitándolle documentación ao respecto,
ou instando a vostede para que se faga unha redacción por parte do Servicio Jurídico do señor secretario xeral do Concello, que vostede non quixo atender, pero bueno, esa é a súa decisión. Por lo tanto, eu estou preguntando si impuso alguna sanción. Vostede di que non o recorda. Eu me recordo esta permanencia de cousa. A intención nosa que funciona o tráfico o mellor posible na temporada estival, sobre todo nos meses de xullo e agosto, e, por tanto, todos sabemos que esa medida se aplica ahora a partir do 15 de setembro, máis ou menos, pois xa non sirve tampouco as señales, e si a instrucción que van a ter é de non sancionar nada, pero se queren sancionar, tapámonos ou sacámonos ese punto, é un gasto innecesario, non sei se me explico. Eu creo que está moi ben esta medida para o Bravo, e o que usted me está dicindo, pois ahora mismo non sei o que está. É casual, o sea, ninguna xente impuso unha multa ao respecto. Claro, sí que podería, non? No, é multa casualidade, todo. Nunca sabía, sinceramente non sei onde quer chegar, que cometido unha ilegalidade ou algo, que non sei. Estou preguntando se vostede... Pero usted cree que se recorda con todo o que teño que teño na cabeza ahora me di que se poxe unha sanción ou non, por favor? Bueno, entonces, eu creo que non hai ningún tema máis, son as... Temos unha pregunta. Perdón. Vamos, Sí, de todo... Perdón un segundo. Entonces, teño que dicir a vostede que para levar ben orden tería que falar primeiro a señora Fernanda Graso e despois falar usted que é o portavoz oficial do Estado. Non nos separamos por eso, É unha cuestión. A ver, señora Fernanda Graso. Veña, señora Fernanda Graso. Sí, entendemos que o tema das multas non nos separa, pero non nos importa esperar uns días e que nos conteste por escrito. De feito, será si quero, non? Será si quero contestar por escrito. Claro, será si quero. Eso é vostede. Sí, a primeira pregunta é que o día 4 de maio a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio sacou unha liña de axudas de mellora de infraestructuras e equipamentos municipais e quería saber se o Concello de Sanxenxo pois solicitou esa axuda. A ver, a axuda de que non... O día 4 de maio, a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación de Territorio sacou 4 millóns de euros en axudas de melloras de infraestructuras e equipamentos municipais. O do parque? Será do parque esta? Non o sei. É que non sei cal é, non recordo esa orden ahora mismo. Nos todos os subvencións que pedimos, se quer recordo, ya que nos acaban de dar casi 400 euros para o parque de Panadera, refieres a esa? Non o sei. Que non sei cal se pideu. A Consellería sacou unha axuda de 4 millóns de euros, debe de ser esa, non, María? Sacou unha axuda de 4 millóns de euros, o proxectos máximos podía ser por concello máximo 500.000, tiñamos dous proxectos. Era unha liña de axudas que foi moi curiosa, ademais foi debate no Parlamento, saleu esa, o 4 de maio e ao 5 de maio, ás 12 horas da noite, se estaban todas adjudicadas por orden de chegada telemáticamente. Estábamos a 12 da noite, claro. Pero resulta que a Diputación, por concurrencia competitiva de maneira totalmente ecuánime, casualmente os 4 millóns recaíron de 12 da noite a 12 da noite en todos os concellos do PP. Son moi traballadores, obtiñen información anterior a outros concellos. Non sei cal das dúas cousas... Ahora, señora Graso, ahora sí que me dou usted a mí un minuto de gloria. Que traballa moito, as 12 da noite está Telmo Martín traballando, máis todos os concellos... No, quero agradecer sobre todo a Belén, que foi a funcionaria que veu a 12 da noite, efectivamente. Vamos a ver, si saleu esa línea de axudas... Pois son os concellos do PP, eran os que estaban a 12 da noite aí. Con toda a documentación feita. Pero usted está defendendo ao Concello de Sanxenxo ou está defendendo outros concellos? A ver en que quedamos. Que ten que ver? A ver, que me está contando? A ver. Pois ojalá, claro. Usted de que pasa? Parece que lle doi aquilo. A pena que non poderemos pedir 4 millóns. A pena que non podemos ir para aquí os 4 millóns. Pero mire usted, pero eu prefiero unha xunta que faga eso e non unha diputación que nos negue facer o Centro Sociocultural de Villalonga, sabe? Que nos pertenece, que temos que ir a un contencioso. Eso é o que me doi a mí. Por lo tanto, claro, agradecer a funcionaria de turno e ao funcionario, ao arquitecto municipal, a todos que traballaron no servicio para poder facer rápido o proxecto e presentar. Tiñamos dous, non pasa que o que non sabíamos era a cuantía. Entón, había de menos de 500.000 e máis de que tiñamos dous preparados. Levamos 12 minutos en meter porque pesaba moito o proxecto. E afortunadamente concedernos a subvención. E por certo que me chamou o día seguinte a consellera para felicitarme pola rapidez. Xa me chaman algúns o rayo, veces é bo, non? Que antes o otro, non? Bueno, pois entonces, moitísimas gracias. Hai máis preguntas?
Hai máis preguntas, perdón. A ver, señora Graso, segunda pregunta. Vou facer unha exposición de motivos. O sábado día 28... No, pero é unha pregunta, pero vamos, isto non é unha emoción. Fagamos unha pregunta. A pregunta, pero hai unha exposición de motivos para preguntar. Sempre foi así, acordame incluso na época de José Luis Rodríguez, que aguantábamos 4 folios, e eu aguantei 5 folios sobre a folla redonda, a ver se non podemos aguantar 2 minutos de que eu expoña porque quero facer esa pregunta. Entón, leo moi rápido, señor Martín, non se preocupe. O sábado, día 28 de xullo, ás 6 da tarde, tivo lugar unha recollida de sinaturas por parte dunha pseudoplataforma que atentaba totalmente ao nome oficial do noso Concello, San Seixo, con argumentos valaces e falsos atacando a nosa identidade como pouco a nosa cultura e a nosa idioma. Se hai uns meses que vostede manifestou neste mesmo salón de plenos que a vostede lle daba igual que nos chamara o noso Concello con tal de que viñeran máis turistas. Vostede, que debería ser o primeiro en defender o nome do noso Concello, xa que non só o defende, senón que ademais permite e ter un espazo público para que veñan de fora a deturpar o noso topónimo. Un espazo público tan emblemático como a Praza de Pascual Veiga, compositor da música do himno galego. Debería saber vostede que os turistas de nos unha relativo un pouco unha vila que estea orgullosa das súas raíces, da súa cultura e que as defenda e, como non, as promocione. Resulta inaudito que se levan gastando moitos cartos públicos na promoción de campañas turísticas, recordemos aqueles Sanxenxo con 2 xes, e agora venda tranquilamente o nome do noso Concello a Gloria Lago, recoñecida Caribón. O sábado, esta señora Gloria Lago dixo diante das forzas de seguridade e diante desta concelleira ter alquilado ese espazo público. Palabras textuales. Por lo que lle facemos as seguintes preguntas. A quen lle dou Xuruchu? Por favor, deixen terminar. Non, vamos, son dos preguntas. A quen lle dou vostede permiso de ocupación da Praza Pascual Veiga o sábado 28? A Lemos Español, a Galicia Bilingüe, a propia Gloria Lago. Dentro dese permiso de ocupación, cobrouselle algo? Eso sería una situación muy taxística. Entonces sí que me gustaría saber a quién se lle dou permiso para